Ben, boas tardes a todos e a todas. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno de Corporación correspondente ao mes de outubro de 2024. Antes de iniciar a orde do día desta sesión plenaria, cabe señalar que no día de hoxe se aprobou e publicou o Real Decreto 1117/2024 de 30 de outubro, polo que se declara luto oficial con motivo das inundacións acaecidas os días 29 e 30 de outubro de 2024, polo cal se declara luto oficial dende as 0 horas do día 31 de outubro, día de hoxe, ata as 24 horas do día 2 de novembro. No día de hoxe, as bandeiras da Casa Consistorial de Rianxo foron postas a media asta en cumprimento do establecido neste Real Decreto, e o que lles propoño antes de continuar é agardar un minuto de silencio en recordo das persoas. Os últimos datos desta tarde apuntaban a 140 mortos. Desconoso se esta cifra aumentou nas últimas horas, quizás incluso pode incrementar. En todo caso, un recordo para as persoas que xa faleceron, unha mostra de solidariedade desta corporación coas súas persoas achegadas e familiares, e en particular co conxunto do territorio afectado por estas inundacións, que vai costar moito recuperar a normalidade, no que boamente podamos axudar destas distintas administracións, ainda que sea con mostras de apoio e sensibilizando a catástrofe sufrida, pois entendo que poden contar con todos e con todas nós. Por tanto, se lles parece, antes de seguir, poñémonos de pé e agardamos ese minuto de silencio. Moi ben, moitas gracias. O primeiro punto da orde do día é a aprobación, se procede, da acta 14/2024 da sesión plenaria correspondente ao 26 de setembro de 2024. Se non hai ninguna consideración sobre a acta... Sí? Sí, eu quería indicar que aí consta na acta ao principio que existe Alicia, pero bueno, faltaron nesa xuntanza, faltou Alicia e máis Ramón. E Elena, que consta como ausente, sí que asiste. Moi ben, recoixe para corrixir. Se non hai ningún outra cousa, votamos a acta. Votos a favor. Queda aprobada pola unanimidade do Pleno. O segundo punto da orde do día é o nomeamento de xuíz ou xuíza de paz titular. Aquí xa se comentou na comisión informativa. Houve tamén un erro na transcripción da proposta. Como saben, o que votamos hoxe é o nomeamento de xuíz ou xuíza de paz titular, non de xuíza ou xuíz de paz sustituto, que é o que figuraba na proposta remitida.
Mediante oficio da Secretaría de Goberno do Tribunal Superior de Xustiza do 15 de xullo de 2024, comunicóuselle a este Consello a aceptación da renuncia ao cargo de xuíz de paz titular formulada por Ramón Rodríguez Sande. Tendo isto en conta, o 20 de agosto de 2024 aprobáronse, mediante resolución da Alcaldía, as bases da convocatoria pública para a elección de xuíz ou xuíza de paz titular e publicáronse en diferentes tabuleiros, así como no boletín oficial da provincia. No prazo establecido nas ditas bases, rexistráronse unha serie de solicitudes que foron examinadas e valoradas. En base ao anterior, conforme aos artigos 22.2 apartado P da Lei 7/1985 de 2 de abril reguladora das bases do réxime local, ao artigo 101.2 da Lei 6/1985 de 1 de xullo do Poder Xudicial e aos artigos 4 e 6 do Regulamento 3/1995 de 7 de xuño dos xuíces de paz, esta Alcaldía propón admitir no procedimento as seguintes persoas candidatas: María Amelia Rei Vicente, María Casal Suárez, José Manuel Figueiro Ordóñez, Francisco Mateo Sálido López, Claudia Varelia Pereira Menaut Rodríguez, Sandra Rodríguez Rial, Jaime Rodiños Agulla, Rosa María Pérez Saborido, Iván Noal Rodríguez, José David Míguez Martínez, María del Mar Carou Figueira, Juan Carlos Collaso Alejandre, Irene Souto Jamardo, José Ramón González Rodríguez, Santiago Lorenzo Muñiz e Olivia Alcalde Nine. Do mesmo xeito, de entre as persoas anteriormente referidas, esta Alcaldía propón elixir como xuíza de paz titular a Rosa María Pérez Saborido á vista dos méritos acreditados e, en particular, tendo en conta a súa experiencia e bo facer como xuíza de paz sustituta, labor que ven desempeñando nos últimos 8 anos, cando menos. Deste acordo, de ser o caso, darase traslado ao xuíz de primeira instancia e instrucción de padrón, que o elevará á Sala de Goberno do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia para o seu coñecemento e efectos oportunos. Abrimos un turno de réplica por se algún grupo quere comentar algo ao respecto do nomeamento. Ten a palabra o Grupo Municipal do BNG. Moitas grazas, señor alcalde. Nada, pola nosa parte, desexarlle o mellor no cargo a persoa que agora vai a ser a nosa xueza de paz. Agradecer a todas as persoas que foron moitas que se postularon para o posto e evidentemente, o noso voto vai a ser a favor. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular. Boas tardes a todos. Moitas gracias. O Grupo Popular vai a votar a favor da continuidade desta persoa. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas as presentes e a aquelas persoas que nos ven dentro das súas casas. Por suposto que o Partido Socialista cree que a persoa seleccionada podría ter a valía, a formación e incluso a labor que desempeñou ao longo destes meses para seguir exercendo esa labor, mas creemos que dende a posición de alcaldía se debía de intentar resolver de outra posición. Entendemos que esa insistencia en querer demostrar o posicionamento dunha persona con respecto ao resto de candidatos non é xusta. Entonces o noso voto simplemente vai ser a abstención, simplemente por o mero feito de que o proceso entendemos que non é o xusto co resto de participantes. Moitísimas gracias. Moitas grazas. O proceso foi o que ditamina a normativa vixente. Presentáronse os candidatos referidos, acreditaron os seus méritos. Dentre os candidatos que presentaron correctamente a documentación, estableceuse a proposta por parte desta alcaldía da persoa referida, que ademais foi tamén contrastada co conxunto dos grupos desta corporación, e aí se falou en privado dos méritos ou deméritos dos distintos candidatos para ocupar o cargo que hoxe temos que elexir. Pasamos entón a votar a proposta. Votos a favor: BNG, Partido Popular e Rianxo en Común. Votos en contra, abstencións, Partido Socialista. Queda elixida entón
cos votos a favor do BNG, do Partido Popular e do Grupo do Goberno Rosa María Pérez Saborido como xuíza de paz titular do Consello de Rianxo a instancias de que tamén o ratifique o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. E, ademais, antes de continuar, quero aproveitar para agradecerlle públicamente a Ramón os seus anos de dedicación, así como o cariño e a amabilidade co que desenvolveu o cargo de xuíz de paz durante moitos anos. O seguinte punto da orden do día é a aprobación, se procede, do regulamento do funcionamento do Servicio de Préstamo de Axudas Técnicas do Consello de Rianxo. Como saben, a través do POS adicional 1/2024 para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2024 da Diputación de Coruña, o Consello de Rianxo adquiriu as seguintes axudas técnicas: 4 camas articuladas con carro e elevador, 3 grúas eléctricas e 4 cadeiras xiratorias de baño. Fíxose isto coa finalidade de poñer estes elementos a disposición das persoas do noso municipio con limitacións funcionais graves e poucos recursos económicos que necesiten axuda de outras persoas para o desenvolvemento das actividades básicas da vida diaria. Coa finalidade de regular isto, redactouse o regulamento que hoxe se somete á consideración do Pleno da Corporación. Segundo o previsto no dito regulamento, o servizo configúrase como un servizo público, municipal e gratuito, consistente no préstamo temporal das axudas técnicas adquiridas polo Consello de Rianxo durante o tempo que a persoa beneficiaria o precise. Son obxectivos deste novo servicio favorecer a permanencia das persoas destinatarias na súa contorna familiar e o envellecemento de calidade, evitando ou retrasando a institucionalización, mentre sexa posible, favorecer a autonomía persoal e a accesibilidade no desenvolvemento das actividades básicas da vida diaria ás persoas en situación de dependencia ou discapacidade, prever problemas de saúde das persoas usuarias, tales como problemas cutáneos, musculoesqueléticos, respiratorios, cardiovasculares, etc., ou apoiar na súa labor ás persoas coidadoras e mellorar a calidade de vida destas, así como das persoas dependentes ao seu cargo. O regulamento que hoxe debatemos foi sometido a consulta pública cidadá na sede electrónica do Consello de Rianxo durante 10 días, un prazo no que non se presentaron alegacións ou consideracións de ningún tipo. Con data de 21 de outubro de 2024, a Secretaría Municipal informou favorablemente a aprobación do regulamento nos termos nos que está redactado. Tendo isto en conta, e conforme ao artigo 22.2, apartado D, da Lei 7/1985, de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, esta alcaldía proponlle ao Pleno da Corporación a aprobación do regulamento do funcionamento do Servicio de Préstamo de Axudas Técnicas do Consello de Rianxo nos mesmos termos. De aprobarse o regulamento, este publicarase no Boletín Oficial da Provincia e someterase á exposición pública durante un prazo de 30 días hábiles. Neste tempo, se non se producen alegacións ao texto, este entenderase aprobado definitivamente. En caso contrario, as alegacións resolveránse nunha nova sesión plenaria. Abrimos un turno de intervencións. Ten a palabra o Grupo Municipal do BNG. Moitas gracias e moi boa tarde a todos e a todas. Respecto a este punto, como xa manifestamos nas xuntanzas que tivemos para poder debatelo e expoñer as dúbidas, estamos de acordo e estamos conformes con a proposta desta ordenanza, pero tampouco hai que olvidar que este servizo, este tipo de axudas técnicas son axudas que o que pretenden, como ben se expuxo, é garantir a autonomía e independencia de todas as persoas, non que consigan unha vida digna, unha vida cunha calidade de vida digna. E isto non debería depender nin da capacidade económica das persoas, dos individuos, nin tampouco debería depender da capacidade económica dos consellos.
O que deberíamos exixir, o que debemos exixir e reclamar é que a propia Xunta e a través do Sergas se faga cargo deste tipo de servizo, deste tipo de que proporcione estas axudas técnicas a todas as persoas de maneira universal. Ademais, en relación con este servizo, creemos que hai que retomar o tema do servizo de axuda no fogar, que está moi en relación con este tema, a necesidade de melloralo e retomar o camiño cara á súa municipalización. Sería moi beneficioso tratar este tema en algún tipo de comisión de xuntanza. De todas formas, vamos a votar a favor desta ordenanza. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Dá a palabra ao Partido Popular. Moitas gracias. Como xa trasladamos a nosa opinión en xuntanzas previas, estamos a favor desta iniciativa, e o que sí que insistimos, e xo reiteramos, que se debe velar polo bo uso deste material e seguimento e, na medida posible, a ampliación, se cabe, en vindeiras partidas económicas. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Por suposto que o Partido Socialista vai apoiar esta iniciativa por a forma na que se foi desenvolvendo, aínda que votamos de menos que situaran en conta algunha das propostas que dos diferentes grupos se foron manifestando e entendíamos que algunha delas podía ser incluída. Nos sorprende en este punto a valoración que fai o grupo de goberno de Rianxo en Común en canto a esa forma de optar a unha subvención e ten en conta, se non me equivoco, que o IPREM establecido é o 5, cando no resto de subvencións e axudas que establece o Concello de Rianxo, pois marca o 1,5 ou 2,5, como veremos despois no regulamento que marca a cesión do uso das vivendas dos mestres. Co cual, o que nos dá a ver é que non se garantiza realmente que haxa ese fin de servicio social e que lla axude ás familias máis necesitadas, porque xa vai ter opción xente cun recursos un poquinho máis elevados. E nos xenera tamén dudas a xestión que se propón. Establecese que debe ser servizos sociais o que faga o seguimento da cesión e que sea o Departamento de Obras o que faga eses cambios de material. O Departamento de Servizos Sociais leva mermado moitísimos meses sin solución por parte do grupo de goberno, hasta o punto que descoñecen o funcionamento dun servicio que xa se implantou en setembro, como é o caso do servicio de atención témpera. Descoñecen esa situación, co cual calquera situación a maiores será unha sobrecarga de traballo para ese departamento, e o que instamos é que habiliten de forma rápida e urxente o persoal dese departamento e que teña o funcionamento correcto, e refrendar un pouquinho as palabras que dixo a concelleira do Bloque Nacionalista Galego. Ao final, isto é centrarse en un aspecto que digamos que non é de especial relevancia, sí que é importante para a veciñanza, pero creo que a día de hoxe debemos de focalizar o punto de atención nos servicios sociais con respecto á axuda do servizo no fogar. Hai familias que teñen concedidas 90 horas e a día de hoxe non se está concedendo eses servicios. O Concello de Rianxo entendo que teña que antepoñer as situacións das empresas ao beneficio do servicio das familias. Entonces, por todo isto, o que instamos ao grupo de goberno é que axilice ese departamento para poder desenvolver estas propostas de forma adecuada. Moitísimas gracias polo respeto. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Teño que contestar, evidentemente, ás alusións que se fan. Saben perfectamente que o servizo do Departamento Sociais está mermado, efectivamente, nos últimos meses por situacións de incapacidade temporal das traballadoras que ali traballan.
O que non é certo, por suposto, é que o Grupo de Goberno descoñece esa situación e menos aínda que non se faja nada ao respecto para solventala. Non? Basta con, non sei se o fan a menudo, pero con entrar na página web do Consello de Rianxo, na súa sede electrónica, verán como fai xa unhas semanas se sacou a ampliación da lista de contratación de traballadoras sociais, un proceso que estivo aberto, no que se presentaron un número importante de persoas e un proceso que, bueno, as solicitudes que teñen que ser evaluadas para poder incorporar traballadoras ou traballadores que sustituyan ás persoas que neste momento están en situación de baixa por distintos motivos. Ademais, non sei se o informaron ou non, entendo que non, está en marcha tamén un convenio co Consello de Boiro para que a unha traballadora do Departamento de Servicios Sociais do Consello de Boiro nos preste servicio ao Consello de Rianxo coa intención de tamén solventar a situación de sobrecarga que se está dando no departamento ou que se pode dar coa incorporación aínda así de novas traballadoras no futuro. Por tanto, por suposto que non hai desconocemento e menos aínda non facer nada ao respecto. Insisto, basta con entrar doado na página do Consello de Rianxo, verei as solicitudes e comprobará que todo canto acabo de dicir é certo. Pasamos á votación da proposta do punto terceiro, aprobación inicial do regulamento do funcionamento do Servicio de Préstamo de Axudas Técnicas do Consello de Rianxo. Votos a favor da proposta. Queda aprobada por unanimidade. A continuación, os seguintes puntos, o 4 e o 5, están ligados un co outro, un sin o outro non é posible. Se lles parece, como facemos en outras ocasións, debatimos conxuntamente os puntos e depois votamos por separado cada un deles. Refírome, por un lado, ao punto 4, aprobación inicial da ordenanza reguladora dos criterios de adxudicación, normas de funcionamento e utilización das vivendas de ocupación temporal de titularidade municipal do Consello de Rianxo, das vivendas dos mestres, e o punto 5, a aprobación inicial da ordenanza fiscal número 14, reguladora da taxa pola cesión temporal de vivendas de titularidade municipal do Consello de Rianxo. Como ben saben todos, foi un goberno en minoría do Bloque Nacionalista Galego o que fai uns anos impulsou un proxecto para reconverter as antigas vivendas dos mestres en vivendas sociais. Este proxecto púidose materializar grazas á axuda do Instituto Galego de Vivenda e Solo e na actualidade o Consello de Rianxo ten á súa disposición 8 vivendas que podemos empregar para asegurarlles unhas condicións dignas de vivenda a aquelas persoas que na actualidade non poden acceder ao mercado da vivenda pola súa situación económica. O artigo 7 da Lei 8/2012 de Vivenda de Galicia establece que os entes locais, baixo o principio de autonomía para a xestión dos seus intereses, exercen as competencias de vivenda de acordo co establecido pola legislación de réxime local, a legislación urbanística e esta lei, a lei referida, sen prexuízo da capacidade de suscribir convenios e concertar actuacións con outras administracións e axentes de iniciativa social e privada que actúan sobre o mercado de vivenda protexida e libre. Por outro lado, de acordo coa Lei 3/2011 do 30 de xuño de apoio á familia e á convivencia de Galicia, os poderes públicos teñen a obriga de apoiar e protexer as familias de especial consideración e particularmente aos menores de idade. Así mesmo, as administracións públicas favorecerán o acceso á vivenda a colectivos singulares, en especial a colectivos sociais especialmente desfavorecidos, vulnerables ou en situación de exclusión social, mulleres vítimas de violencia de xénero, persoas maiores e persoas con discapacidade ou dependencia recoñecida. En base a isto, e coa finalidade de darlle continuidade ao proxecto iniciado fai uns anos, redactouse e sométese á consideración do Pleno esta ordenanza que ten por obxecto regular as condicións, os requisitos de acceso, o procedimento de adxudicación e o réxime de uso das vivendas de cesión temporal social das que dispón o Consello de Rianxo para atender á necesidade de residencia habitual e permanente de unidades de convivencia con ingresos baixos. O nivel de ingresos da unidade de convivencia será o elemento fundamental que determinará a cesión das vivendas, mas teránse en conta tamén outros como as condicións de vivenda na que reside a unidade de convivencia solicitante ou mesmo a composición desta, prestando especial atención a se está integrada por persoas menores de idade ou persoas de avanzada idade ou en situación de dependencia, por citar algún exemplo.
Tal e como xa se comentou na preceptiva comisión informativa, entre os criterios de valoración, a proposta xurdida das xuntanzas de voceiros celebradas nas que se abordou esta cuestión, introdúxose tamén modificacións á proposta inicialmente elaborada por esta alcaldía. Aproveito tamén para agradecerlle aos grupos municipais o interese mostrado neste asunto, así como a vontade propositiva manifestada en relación á ordenanza que hoxe debatemos. O prazo de cesión das vivendas, de acordo co recollido na proposta de ordenanza, será de 2 anos. Porén, este poderase renovar por novos prazos bianuais ata un máximo de 6, agás informe de servizos sociais que propoña o contrario. Unha vez concluído o procedimento administrativo relativo á aprobación da ordenanza, de ser o caso, o Consello de Rianxo habilitará un prazo para que as persoas interesadas formulen a correspondente solicitude de cesión. Estas solicitudes serán valoradas polo persoal técnico de servizos sociais de acordo co establecido na ordenanza e en base ás puntuacións que se lle atribuía a cada unha das solicitudes, efectuarase a adxudicación de acordo co número de vivendas disponibles. A eficacia da cesión da vivenda quedará expresamente sometida á consideración suspensiva de ocupar a vivenda adxudicada no prazo de un mes e acreditar o empadronamento da totalidade dos membros da unidade de convivencia na vivenda, prazo que contará dende a asinatura do acordo de cesión. As persoas beneficiarias da vivenda deberán aboar mensualmente a taxa establecida na ordenanza fiscal que tamén se somete á consideración do Pleno da Corporación do Consello de Rianxo. Non se establece, como xa se dixo, unha taxa unitaria, senón que se propón establecer unha taxa variable en función da renta per cápita da unidade de convivencia. Unha taxa, polo tanto, máis xusta e máis coherente cos obxectivos do proxecto que se pretende executar. A taxa, como saben, calcularase do seguinte xeito. Cando a renta per cápita da unidade de convivencia estea comprendida entre 2,5 e 2 veces o IPREN, o indicador público de renta a efectos múltiples, a taxa será do 25% da renta per cápita. Cando a renta per cápita estea entre 2 e 1,5 veces o IPREN, a taxa será do 22%. Cando a renta per cápita estea entre 1,5 e unha vez o IPREN, a taxa será do 20% da renta per cápita. E cando a renta per cápita sexa inferior ao IPREN, a taxa será do 18% da renta per cápita. As persoas beneficiarias deberán ademais aboar unha fianza con carácter previo á suscripción do documento de formalización da cesión, unha fianza que será equivalente a unha mensualidade da taxa, sexa cal sexa a taxa en función do que acabo de comentar anteriormente. Tanto a ordenanza reguladora dos criterios de adxudicación, normas de funcionamento e utilización, como a ordenanza fiscal foron sometidas a consulta pública cidadá na sede electrónica do Consello de Rianxo durante 10 días. Neste prazo non se presentaron alegacións ou consideracións de ningún tipo. Presentáronse outras, como digo, que se foron recollendo nas xuntanzas de traballo que os grupos mantuveron e que se incorporaron en algún caso, como esa que aludía, relativo aos criterios de adxudicación. Con data de 21 de outubro de 2024, a Secretaría Municipal informa favorablemente a aprobación da ordenanza reguladora, así como a ordenanza fiscal, a cal conta tamén co informe favorable da intervención municipal emitido con data de 23 de outubro de 2024. De aprobarse os textos, publicaránse no Boletín Oficial da Provincia e someteránse á exposición pública durante un prazo de 30 días hábiles. Se neste tempo non se producen alegacións, entenderánse aprobados definitivamente. En caso contrario, as alegacións resolveránse nunha nova sesión do Pleno. Iniciamos agora un turno de intervencións e votamos despois. Como dixen, falamos das dúas ordenanzas en conxunto, porque entendo que podemos facer dese xeito, e despois, como é conveniente, votamos primeiro o punto cuarto e despois o punto quinto. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Ben, con esta ordenanza supón a culminación dun proxecto de moitos anos de traballo nos que estiveron envoltos as anteriores corporacións e en concreto o anterior grupo do BNG que estivo traballando para que hoxe vexa a luz
este proxecto, esta ordenanza que vai a supoñer unha mellora na calidade de vida, na disponibilidade destas persoas, destas familias que teñen unha dificultade económica, unha dificultade social que non poden acceder a outros tipos de vivenda. Polo tanto, vemos con alegría esta ordenanza e vemos con alegría que este proxecto vexa a luz. Ademais, tamén agradecemos que se tivera en consideración as dúbidas e as propostas que puidemos plantexar a esta ordenanza e que finalmente se recolleran algunhas das propostas que fomos propoñendo, como que se inclúa dentro do criterio de valoración que se teña en conta a participación das familias ou das persoas que queiran optar a estas vivendas, que estén en programas ou en actividades dos servizos sociais comunitarios, o cal valoramos moito. Ademais, en canto á taxa que se propón, vémola como unha cantidade asumible e razonable, que según un informe de intervención se espera que sexa nun promedio que se move en torno a un promedio de 93,17 euros mensuais, incluso unha cantidade menor, o cal nos parece unha cantidade asumible e razoable. Ademais, creemos que é necesario que exista unha taxa, porque tamén supón unha obrigación e unha responsabilidade, un compromiso. Polo tanto, vamos a votar a favor das dúas propostas. Gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular. Moitas gracias. Primeiramente, quixera agradecer a todos os grupos políticos que formamos esta corporación, porque sí que isto era unha premisa que tiñamos todos e que se trasladou en conversas previas e que era un punto importante que por fin vamos a ver culminado con éxito. Tamén agradecer á Consellería de Vivenda e Solo a disposición de cartos para cometer esas reformas, e sí que me consta que tiñan interese en que se estaban interesados e facían seguimento en que se destinaran ao seu uso estas vivendas, que era a ocupación por familias, e por fin vemos que se vai a conseguir. Temos que prestar servicios á cidadanía, pero tamén temos que facer seguimentos. O seguimento do bo uso destas vivendas sociais parte polos usuarios, que as van a disfrutar, pero tamén vai a recaer parte deste traballo en servicios sociais. Como xa vimos anteriormente, os servicios sociais están mermado. Temos que darlle un pulo para que ese departamento sea potenciado e que poida cometer a súa labor dunha forma eficaz e efectiva. Esperar desde este grupo popular que esas vivendas se ocupen, as familias que ali se aloxen, que as disfruten e que sea o primeiro paso para ir mellorando nesta vida. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Facemos extensivo todos estes recoñecementos que fixeron os outros grupos e dentro do Partido Socialista tamén agradecemos esa voluntade continua de traballar xuntos en esta proposta, e tamén debemos decilo que debemos de resaltar a labor do alcalde en este regulamento por facer as cousas que entendemos que é a forma. O Partido Socialista sempre vai a estar ao carón dos grupos municipais e do goberno cando se propoñan as situacións desta forma. Debemos de intentar tamén que en vindeiras ocasións se manifestaron e se tomaron en conta algunhas propostas que se fixeron nas xuntas de voceiros, pero esa emenda que se presenta a última hora entendemos que xa debía estar incluída no inicio, cando se lle resalta tanto por o grupo do Bloque Nacionalista Galego como do Partido Socialista
que é unha premisa importante para poder xestionar ese servicio. Entón, a información que se nos tramiteu en aquel momento era que a nivel técnico non se podía, pero que entendemos que en outras administracións sí que se reflexan estes puntos e nos alegramos de que se incluíra esa proposta porque entendemos que é importante. Gustaríanos haber participado na baremación e intentar corrixir algún punto para intentar ser un pelín máis xusto se cabe, pero no que é no funcionamento global do regulamento e na aplicación das tasas, creo que é unha boa proposta e que pon un punto final a unha situación no Concello de Rianxo que era importante solventar e que se virá culminada cando se execute tamén as obras dos baixos e potenciar ese servicio como espacio social. O voto do Partido Socialista é un voto favorable. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación da proposta entón. Votos a favor do punto 4, queda aprobado por unanimidade. Votos a favor do punto 5, queda aprobado tamén por unanimidade. O punto 6 da orden do día é dación de contas das resolucións da Alcaldía e actas das xuntas de goberno. Por un lado, as resolucións da Alcaldía ditadas dende o 1 de setembro de 2024 ao 30 de setembro de 2024, que comprenden dende a 791 ata 887, e que se lle trasladaron aos membros do Pleno da Corporación xunto coa convocatoria da sesión. Dase conta tamén das actas das 6 e das 7 da Xunta de Goberno Local. Punto 7 da orden do día é a declaración institucional con motivo do Día Internacional pola Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Voulle dar a palabra a voceira, neste caso do Grupo de Goberno, para que dé a lectura á declaración. Sin embargo, é unha declaración que nasceu dunha proposta que a Consellería de Política Social remitiu aos grupos, que os grupos remitiron as achegas que consideraron, tanto outro día na comisión como a partir de aí, a proposta a que se lle dá a lectura é a proposta co texto original e coas achegas que os grupos quixeron facer. Entón, ten a palabra a voceira. O vindeiro 25 de novembro conmemórase unha vez máis o Día Internacional pola Eliminación da Violencia contra as Mulleres. A día 31 de outubro de 2024 consideramos que é necesario recordar con afecto e respecto a cada unha das mulleres asesinadas polas súas parexas ou exparellas que, segundo os datos oficiais publicados pola Secretaría de Estado de Igualdade e contra a Violencia de Xénero, ascende a 39 mulleres neste 2024 e 1.283 mulleres desde o 2003, ano no que se comenzaron a recopilar estes datos. Tampouco debemos esquecer que no que vai de ano son 10 os menores de idade vítimas mortais de violencia de xénero, ascendendo a 63 os asasinatos dende o 1 de xaneiro do 2013 ata o día de hoxe, e 29 os menores que quedaron órfos por violencia de xénero en España, sumando un total de 462 menores desde o ano 2013. Dende o Concello de Rianxo, hoxe e todos os días do ano, manifestamos a nosa condena absoluta ante a violencia de xénero en todas as súas formas, violencia física, psicolóxica, sexual, económica e institucional. A eliminación desta lacra é un reto para toda a sociedade, polo que debe ser unha tarefa conxunta que require unha actuación unitaria contando coa colaboración e cooperación de distintos axentes. Debemos poñer todos os medios que temos ao noso alcance para combatela, xa que a violencia de xénero non ten cabida na sociedade que aspiramos a ser. Eliminala das nosas vidas e protexer as vítimas non é unha opción, senón unha obriga. Non debemos esquecer que a mellor e máis eficaz maneira de erradicar a violencia de xénero é implementar políticas públicas en materia de igualdade. A prevención é a principal ferramenta para que a igualdade real sexa un feito. Por iso, a educación e a formación son dous piares fundamentais para acabar coas desigualdades entre mulleres e homes
e erradicar así a violencia machista. Ademais, é fundamental exixir unha legislación actualizada e acorde ao momento social e histórico, que protexa e ampare ás vítimas desta violencia. Na actualidade, en Galicia, está vixente a Lei 11/2007 galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, na que se recollen medidas vitais e necesarias de sensibilización, prevención, tratamento e apoio para as mulleres que sofren esta violencia. Así é todo, hai certos aspectos que non se cumpren ou que deben mellorarse. Un deles é a atención psicolóxica, servizo que se contempla nesta lei para prestar de maneira integral e dende o servicio de atención primaria e que, desgraciadamente, na actualidade é ofrecido de maneira moi limitada. Outro servizo que se contempla na lei como necesario e fundamental para camiñar cara á erradicación desta lacra é o reforzamento de recursos como os centros de información á muller, centros que carecen de melloras de financiamento, así como de ampliación tanto de persoal como de categorías profesionais. Ademais, recentemente anunciouse a apertura en Galicia de futuros centros de crise 24 horas para ofrecer atención ás mulleres de vítimas de violencia sexual, os cales debemos exixir que se encadren dentro do sistema público de saúde e que ofrezan atención presencial e que se realice a súa apertura e posta en marcha o antes posible. Non podemos seguir vivindo nunha sociedade na que se segue xustificando o machismo como algo natural. Non podemos seguir vivindo nunha sociedade na que non se inclúe a todos e a todas. Tampouco podemos seguir vivindo nunha sociedade na que se asasinan mulleres polo simple feito de selo. Tampouco podemos tolerar condutas e discursos negacionistas ou banalizadores que normalizan esta violencia, que a xustifican como feitos illados, extraordinarios ou individuais, no lugar de asimilos como un problema colectivo, social e político. Ser muller non é un crime, polo tanto, temos o mesmo dereito a disfrutar dos dereitos humanos recoñecidos o 10 de decembro de 1948 pola Asamblea Xeral das Nacións Unidas en París. Somos conscientes de que esta é unha longa loita, con momentos amargos, na que calquera cifra superior a 0 víctimas supón un fracaso social. Lonxe de desanimarnos, isto debe nos dar máis forza para seguir loitando e traballando ata lograr a erradicación dun estigma que, mentres perviva, nega as bases de dereitos universais e igualdade sobre as que se asenta o sistema democrático no que vivimos. A violencia contra as mulleres non ten cabida na sociedade e temos que seguir traballando para que pase canto antes ao arquivo dos erros pasados da historia, porque a defensa das mulleres é a defensa dos dereitos de todos os seres humanos. Moi ben, moitas grazas. Abrimos un turno de intervencións, por se alguén quere engadir algunha cuestión. Beneja, ten a palabra. Moitas gracias. Simplemente quería nomear as mulleres vítimas de violencia machista que se cometeron en Galiza no que vai de ano, que son a 3 mulleres: Fadoua Acar, que foi asasinada este mes, en outubro, e que deixa unha crianza de 13 anos; Mercedes Ríos Muñiz, de 74 anos, que foi asasinada en agosto; e Andrea Iturria Lave, de 25 anos, que tamén deixa unha crianza. E simplemente recordar, como decía a concelleira Olalla, e como se recolle nesta declaración institucional, que a violencia machista non é só a violencia física, non é só os feminicidios, sino que é todas as formas de violencia que se exercen contra as mulleres polo simple feito de selo, tanto sexual como económica, como institucional, como psicolóxica.
que temos que seguir loitando para que casos tan flagrantes e tan violentos como o caso de Murcia, que recentemente coñecemos e que estamos vivindo, donde varios homes abusaron sexualmente de nenas menores de idade e tristemente van quedar impunes por todos estes feitos. Entón, creo que hai que denunciar estas conductas, denunciar estes feminicidios, denunciar toda esta violencia e seguir traballando e seguir exixindo que a sociedade, a política e a comunidade traballe hacia unha sociedade máis xusta e máis libre para todas as mulleres. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular. Moitas gracias. Desde o Grupo Popular mostrar o noso apoio a todas as vítimas que sufren estes abusos e mostrar a nosa máis repulsa a todos estes feitos de violencia. Esperemos que a larga a tendencia, que sea o objetivo primordial, que sea as 0 vítimas, intentaremos axudar na medida posible en que eso sea unha realidade e non unha quimera. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. O Partido Socialista condena calquer tipo de acto machista. Refrendamos todas as palabras que se din en este manifesto e debemos de seguir avanzando nesta loita, tratando de ampliar, si cabe, a concienciación social e seguindo propostas políticas firmes, aloxándonos deses posicionamentos machistas e apostando por unha sociedade libre. Expresamos o noso apoio total á lectura que fixo a concelleira de Rianxo en Común. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Pasamos entón a votar a declaración institucional que se publicará como corresponde na página web do Consello para o coñecemento de todos e de todas. Votos a favor do punto. Queda aprobado por unanimidade. Os seguintes puntos da parte de control, exceptuando os rogos e preguntas, son 5 mocións do Grupo Municipal do Partido Socialista, máis creo que unha a maiores fora da orden do día que me notificou Secretaría, é así? Vale, pois procedemos co punto 8º, coa primeira, que ten que ver coa modificación do calendario fiscal e o estudo do impacto do IBI nos tributos municipais. Ten a palabra o Partido Socialista para expoñer a moción. Gracias, señor alcalde. A moción vai expresar un poquinho a voluntade de intentar modificar o calendario fiscal e xerar un estudio do impacto do IBI nos tributos municipais para que repercuta de forma positiva na veciñanza. Mediante a resolución de alcaldía no número 14 do 11 de xaneiro de 2024 aprobouse o calendario fiscal do exercicio 2024, os períodos voluntarios de ingresos, onde se destaca cada un dos períodos. Nos últimos tempos a situación económica xeral levou a moitas familias e empresas a afrontar dificultades para cumprir coas obrigas fiscais. Neste contexto, o Concello de Rianxo informou dun incremento previsto de 9,5% dos ingresos derivados das actuacións recaudatorias, o que palía a necesidade de revisar e axustar o sistema de recaudación das principais tributos municipais, en particular o imposto de bens e inmuebles, o IBI. Dado que o IBI supón unha das principais cargas fiscais para os veciños do noso municipio, consideramos oportuno redistribuir os prazos de pagamento co obxectivo de facilitar o cumprimento das obrigas tributarias sen sobrecargar ás familias e empresas en períodos puntuais, donde setembro é un dos meses de máis carga económica para as familias derivadas do inicio do colexio e seguramente para os veciños e veciñas de Rianxo. Tamén se verán afectados polas cargas que supón, entre outros motivos, as festas municipais, donde en moitos casos tamén se une o pago de cotas.
Ademais, propónse a realización dun estudio exhaustivo para avaliar o impacto real do IBI sobre todos os tributos municipais, co fin de propor axustes á baixa, se é o caso, tendo en conta os incrementos previstos dos ingresos derivados das accións que propón o Concello en canto á recaudación e que recentemente se trasladou aos grupos municipais nas liñas fundamentais do orzamento 2025. Por todo isto, o Grupo Municipal do Partido Socialista propón ao Pleno Municipal de Rianxo a adopción dos seguintes acordos. Encargarlle ao Concello de Rianxo que avalíe a modificación do calendario fiscal municipal distribuindo o pagamento dos recibos en períodos máis favorables, especialmente os correspondentes aos impostos sobre bens e inmobles, o IBI, co fin de aliviar a carga económica en épocas concretas para os contribuintes. Executar un estudo técnico sobre o impacto que as medidas de recaudación que o actual Goberno de Rianxo está executando no noso Concello e determinar a posibilidade de rebaixa do tipo de gravame do imposto sobre bens e inmobles aplicable aos bens de natureza urbana e rústica que actualmente está fixado no 0,54%. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o BNG. Moitas gracias. En canto a este tema, en principio, dende o BNG, nós non temos ningún inconvinte en estudar o cambio de calendarización, mas, gustaríanos saber se hai algún tipo de proposta, algún tipo de cambio concreto, xa que non tuvemos opción de comentalo nas comisións. Mais, non estamos en contra de que se valore este cambio. Resaltar que xa existe a posibilidade de que se faga este pago en prazos. En canto a modificar a fiscalidade, estudar o rebaixo deste imposto, parécenos que o máis prudente é esperar a ter un informe de tesourería e un informe de intervención en canto á situación económica do Concello. Non se pode exixir ou non se pode pedir unha rebaixa de ningún tipo de imposto sin saber exactamente cal é a situación na que estamos. Entón, polo tanto, en canto non teñamos estes informes, en canto non sepamos cal é a situación económica, e para isto pensamos que tamén é importante saber cal é o prazo medio de pago a proveedores, cal é a liquidación do orzamento de 2023, que eses datos ahora mesmo non os temos. Entón, mentras non teñamos toda esta información, nós desde o noso grupo non podemos pronunciarnos. Entón, vamos a absternos neste punto. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular. Moitas gracias. Con respecto a esta moción, o Grupo do Partido Popular xa ten valorado e xa tiña estipulado que a posibilidade de fraccionamento dos recibos e a distribución ou reparto en outras épocas do ano do imposto do IBI. Realmente cae nunha época moi mala. Vimos nunha época despois de vacacións, no inicio da campaña escolar, nas festas de Guadalupe. Entón, é unha época bastante... Falase moito da costa de Xaneiro, pero aquí en Rianxo creo que a costa de setembro é bastante dificultosa. Sí que vemos con vos ollos que se faga un análisis por parte do Concello da posibilidade de variación da época da carga do IBI nas contas dos usuarios de Rianxo ou fraccionamento. E tamén vemos interesante o poder rebaixar o tipo de IBI que se aplica neste Concello. Creemos que é un IBI bastante alto e creo que hai marxen para poder baixalo e poder axudar as familias rianxeiras. Vamos a votar a favor desta proposta. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Sí, ten turno de réplica ao Partido Socialista. Gracias, señor alcalde.
Bueno, a moción, evidentemente, vai referida a facer estudios. O Partido Socialista non vai facer unha proposta, pois non estaríamos facendo o traballo, non? Se non nos corresponde. O noso traballo é este, que é instar o Concello de Rianxo, o Grupo de Goberno, a que, bueno, se inicie un estudio para propoñer ese cambio no calendario fiscal, porque entendemos que é beneficioso, por menos que se estudie e que non se siga aprobando de forma continua un calendario que mellor non é favorable para a veciñanza, ou que se faga unha exposición ou que se abra unha participación veciñal sobre este punto e que se poida adoptar outro tipo de acordos. E con respecto ás contas, nós non estamos dicindo que se baixe o IBI, nós o que estamos dicindo ao Grupo de Goberno é que faga o estudio, determinar cal é o impacto que ten o IBI nas contas municipais e que nos digan cal é o impacto da recaudación real que están facendo a día de hoxe. Entonces, se eles teñen unha previsión, nos presentan un dato en un informe que teñen unha previsión de incremento polas accións recaudatorias que están facendo sobre 600.000 euros, nos entendemos que é de xusticia fiscal que escaxase ese reparto. O Concello non contaba con este ingreso, entendemos que o Concello ten que seguir ingresando por funcionamento propio e por as distintas actuacións que ten que levar a cabo, pero se se recauda máis tamén debería de que esa presión fiscal recaia en que pagan menos os veciños. Eso é o que estamos dicindo ao Concello de Rianxo, que faga ese estudio. E, pues, se valorará, habrá os informes oportunos e se traerá a pleno se ten que ser o caso e se debatirá. Debemos de mencionar en este punto, porque antes fomos tamén escoitando distintas propostas sobre exposicións públicas, votamos de menos que haxa comunicación sobre as actuacións que se están facendo a día de hoxe con respecto a reestructuración de catastro, e que lle afecta directamente a este punto. Entonces, explíquenlle aos veciños, comuníquenlle aos veciños, porque vostedes decían, na súa medida 21, decían: publicación da información do Concello, urxe abrir as portas e as ventás do Concello e é necesario que corra aire fresco e comece un novo tempo de transparencia. Deme un segundo, eu non quero... Estou intentando matizar por que o tema do IBI. Bueno, pero quero recordar simplemente que o turno de réplica é para dar resposta ao que saíron, non para iniciar debates novos. Recordo simplemente, continúe, pero non faga a réplica maior incluso que a intervención inicial. No, estou explicando... Pode continuar. Claro, pero vou explicar cales son as medidas recaudatorias que estaban facendo, porque no informe nos mandan as cuantías, pero non están informando das medidas recaudatorias. Entón, queremos saber o impacto real e como se está solucionando ese tipo de situacións cos veciños, porque están indo a catastro a buscar unha solución, cando quen abre o expediente é o Concello de Rianxo. Esa é a resposta que lle dan en catastro. Oye, atendan aos veciños. Non se trata de recaudar por recaudar, trata de intentar regular pero para axudar a veciñanza, non para recaudar co afán de que se poidan facer todos os proxectos que un ten na súa mente. Sin máis, non ten máis trascendencia. Está vostede errado neste último que señala todos os traballos que teñen que ver coa xestión catastral non son nin iniciados nin promovidos polo Concello de Rianxo, ni moito menos. O Concello de Rianxo non ten competencias en materia de catastro. Quen elabora quen efectúa as modificacións que correspondan en catastro, tanto de altas de inmobles, de baixa de inmobles, de modificación de lindes, etc., é a Dirección Xeral de Catastro que lle comunica ao Concello de Rianxo aos efectos oportunos. No caso de que esas altas, esas baixas ou esas alteracións teñan que ver con inmobles municipais, comunícallo como a calquer outro veciño a efectos de presentar as correspondentes alegacións a esa modificación. Cando ten que ver con altas ou baixas, comunícallo a efecto da configuración do padrón do IBI. máis nada. Hasta aí é a relación do Concello de Rianxo coa xestión do catastro. Este Concello non efectúa revisións catastrais, non efectúa altas catastrais, nin baixas catastrais, nin nada polo estilo. Por tanto, ora é o meu turno e pecho o debate, como sabe. Eso por un lado.
a maiores, no que ten que ver co debate da proposta, que isto que sacou na réplica non era o xeto do debate, o que ten que ver co debate da proposta é a xestión dese imposto que as entidades locais recaudan a partir da información que lle remite Catastro. Por tanto, aí o que se propón é estudar a viabilidade de modificar o calendario fiscal en relación a cando se efectúa a liquidación do IBI. Isto é unha proposta que nos compartimos, ademais, temos falado deste asunto, eu creo que, ademais, en algunha ocasión todos os grupos, tense evaluado coa Tesourería Municipal, ten dúas eivas fundamentais, tanto o adiantar a liquidación do imposto como atrasar a liquidación do imposto. Onde está fixada por algo, ten unha explicación, é dicir, por un lado, como viña relatando, o padrón efectúase a partir dos datos que remite Catastro, por tanto, hai que esperar que durante o exercicio en marcha Catastro remita os datos correspondentes, efectuar o padrón, aprobar o padrón e efectuar as liquidacións. Por tanto, se adianta moito no exercicio a liquidación desta tasa, bueno, pois quizás non dá tempo a facer todo ese proceso que veño de relatar. Si se retrasa moito máis no ano, o problema que xurde ten que ver coa liquidación ou coa liquidez do Consello, é dicir, se o ingreso se efectúa nas últimas semanas do ano, por dicir un caso, bueno, o que afecta é a liquidez das contas municipais a final do exercicio. Por tanto, é probable, aínda sin ningún estudio, que podamos concluir que adiantar moito ou retrasar moito en relación á data que actualmente está fixada no calendario fiscal non sexa posible, o cual non quere dicir que non sexa posible adiantar un pouco ou retrasar un pouco, que, tendo en conta o que saiu aquí, bueno, pois a mellor retrasalo unha mensualidade ou adiantalo unha mensualidade, pois pode ser unha medida importante ou incluso moi beneficiosa para moitas familias. Por tanto, bueno, parece-nos oportuno efectuar esa análise e, de ser do caso, implementala, non? Estudar o impacto que a liquidación deste imposto ten nas contas municipais, bueno, é doado, podese transmitir esa información. O xeral, o conxunto dos impostos directos, os indirectos e das tasas, a día de hoxe non supoñen nin o 50% do orçamento municipal, é dicir, o orçamento municipal alcanza as cifras que alcanza gracias, fundamentalmente, a participación en tributos do Estado, as achegas da Xunta de Galicia, etc. O que este Consello liquida en impostos directos, indirectos e tasas, insisto, non alcanza na actualidade nin o 50% do orzamento, o cual, bueno, é unha situación non favorable para un Consello que con medios propios quere ter unha capacidade de investimento importante. Iso é así agora, e ten sendo así tamén nos últimos anos, non? Eses incrementos na previsión de ingresos que se poden efectuar teñen que ver con eses traballos de actualización de padrón que este Consello efectúa a partir dos datos que outras administracións lle remiten, non? Efectivamente, neste momento, Catastro, neste momento non, fai uns meses, entendo, a Dirección Xeral de Catastro fixo unha revisión de altas e de baixas, e a partir de aí remite un padrón. Se ese padrón, coas estimacións iniciais que en seu día se fixeron, pois dá a haber un incremento de ingresos. Bueno, outras actualizacións que poden ter que ver co ISI ou que teñan que ver co IAE ou calquer outro tipo de impostos poden supoñer, e esa foi a conclusión que chegou a Tesourería Municipal, un incremento dos ingresos. Eso non quere dicir, en ningún caso, que se aumente a tasa a día de hoxe establecida para os impostos referidos ou para calquera outro. De feito, no exercicio en marcha non se aprobou modificación ninguna relativa a ningún imposto, ninguna tasa, non vai pasar daqui ao remate do ano. Por tanto, o que ten que ver cos impostos dos veciños de Rianxo están en situación están congelados no que ten que ver co exercicio seguinte, porque non houbo modificacións por parte desta corporación que afectara
as ordenanzas fiscais en vigor. Unha situación que moi probablemente non poida permanecer moito máis no tempo, incluso é probable que dos informes que podamos requerir a Tesourería Municipal se derive a necesidade de facer o contrario do que se insta a facer, moi probablemente. E ademais, xa sin falar deses outros impostos, a día de hoxe temos un problema en riba da mesa. Nós e todos os consellos, en particular os consellos galegos, falamos en algún pleno, creo que no ordinario anterior ou incluso hai 2 meses, ou en ambos, da cuestión da subida de Sogama. Bueno, pois esa subida de Sogama vai supoñer que os consellos galegos, tamén o de Rianxo, pague moito máis pola xestión da súa basura. Bueno, pois antes ou despois, eso haberá que transferilo á tasa. E non o haberá que transferir á tasa nin porque queira o alcalde nin o grupo de goberno, nin tampouco porque non teñamos de onde sacar ese gasto, que por certo tamén é así, senón porque a vixente lei de residuos, ou a lei estatal, como saben, obriga a todas as entidades locales a establecer nas súas ordenanzas fiscais unha tasa que garanta que o servicio non é deficitario. Por tanto, o servicio engloba a recollida, a xestión dos colectores, a recollida en colector, a transferencia ás plantas correspondentes e o abono á xestión da planta. Todo o ciclo do lixo, que é o que regulan as ordenanzas en vigor. O que obliga esa lei, esa actual lei de residuos, de chans contaminados, etc., é que os consellos teñen que establecer nas súas ordenanzas fiscais un importe suficiente para que o servicio non sexa deficitario. Bueno, a día de hoxe, o servicio é deficitario aquí en Rianxo, e atreveríame a dicir que no 100% dos consellos galegos. Algúns deles, xa neste último tramo do exercicio, están levando a cabo esa labor. Nós non o fixamos por distintas cuestións que teñen que ver coa propia situación do servicio. Entendemos que non só nesta altura temos que facer unha revisión en base aos incrementos que xa conocemos, que veñen dados, insisto, pois o incremento da tasa de Sogama ou o incremento de calquera outra circunstancia que é conocida, senón que incluso se pode derivar dunha previsión de regularización do servicio que non podemos obviar. Entón, se entre unha cousa e outra o que se concluye é que o servicio a día de hoxe é moi deficitario, o que temos que facer é actualizar a tasa. É o que nos obliga, insisto, a lei estatal aprobada recentemente, que ademais é un problema, non é para nada motivo de risa, me parece a min, porque é un problema importante, porque ademais non só obriga aos consellos a, nas súas ordenanzas fiscais, introducir a tasa suficiente para que o servicio non sexa deficitario, senón que obriga a que as bonificacións relativas a esa tasa se observen en función dos residuos producidos, incluso a nivel a nivel da aldea ou a nivel de cidadán. Bueno, os consellos hoxe en día, cos medios que temos, dificilmente podemos ter un control tan exhaustivo dos residuos que xera cada vivenda, cada individuo ou incluso cada aldea ou cada rúa. Bueno, eso é o que di a actual normativa. Para a tranquilidade de algúns, pois, todos compartimos a día de hoxe as mesmas incertidumbres sobre como levar eso a cabo, e haberá que ir vendo coa axuda de quen corresponda e cos organismos consultores que a día de hoxe hai. Bueno, é un reto, é unha primeira trincheira que imos ter que asaltar, seguramente nos primeiros compases do próximo exercicio, e quen sabe, por suposto, se tamén en outros tributos, pois tamén haberá que falar deles. En todo caso, é oportuno, me parece, encargar, por suposto, a quen sabe a redacción dos informes pertinentes para que nos diga efectivamente pois, se convén, se non convén, cal é a situación. Bueno, para eso están os técnicos, non? Por tanto, pasamos á votación do punto da moción modificación do calendario fiscal e o estudo do impacto do IBI nos tributos municipais proposta polo Grupo Municipal do Partido Socialista. Votos a favor da proposta. Partido Popular, Partido Socialista, Grupo do Goberno, abstencións, as do BNG. O punto 9 é
unha moción, como xa dixen, do Grupo Municipal do Partido Socialista relativa a instar a Diputación da Coruña á creación dunha circunvalación que una a DP 7201 coa DP 3301 á altura da aldea das Cortes e iniciar unha mesa de traballos técnicos. Ten a palabra o Grupo Municipal do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Sexa consecuente cas palabras súas. Se a min me deriva a falar do IBI, non fale vostede do lixo. O asunto da moción é intentar mellorar a circulación que a día de hoxe temos nas nosas vías, e creo que debe ser un fin de calquer goberno facilitar ese tránsito sinxelo por a nosa vila. O desenvolvemento e mellor das infraestructuras de transporte son fundamentais para o crecemento e a seguridade dos municipios. Neste sentido, o municipio de Rianxo, en particular, require unha mellora nas súas conexións viarias para favorecer a mobilidade dos seus habitantes, reducir a conxestión de tráfico no núcleo urbano e mellorar a seguridade viaria. Actualmente, unha das maiores carencias na infraestructura viaria de Rianxo é a ausencia dunha circunvalación que conecte directamente as dúas vías máis importantes, a DP 7201 e a DP 3301. Esta conexión estratégica permitiría desviar o tráfico pesado ao longo do percorrido fora do núcleo urbano, evitando a saturación en horas puntas, reducindo o ruído e a contaminación e aumentando a seguridade para os peóns e afectando de forma positiva as entradas e saídas do Colexio Castelao. Os socialistas de Rianxo entendemos que este aspecto tamén debe ser extrapolado a unha circunvalación que una ADP 7201 coa ADP 7202, desviando o tráfico polo bosque, conectando Rianxiño co Pazo, proxecto ambicioso que debemos comezar en breve e poñelo encima da mesa unha vez que se teña a aprobación definitiva do PXON, para poder desenvolver este proxecto con maiores garantías dada a envergadura do mesmo. Recentemente, non está na moción, pero recentemente acudimos ali ao bosque, porque así un veciño non lo reclamou, e vemos que a día de hoxe, a pesar de non estar aprobado o PXON, hai certas actuacións que se debían de por menos plantexar e poñer encima da mesa cos grupos municipais, porque vai a colación exactamente do que estamos propoñendo e permitiría mellorar a circulación de forma, creo que, bastante sinxela en Rianxo. Para avanzar neste obxectivo de circunvalación que hoxe aquí expoñemos, resulta imprescindible a creación dunha mesa de traballo integrada por técnicos do Concello de Rianxo e da Diputación da Coruña. Devandito grupo de traballo sería o encargado de realizar os estudios técnicos, económicos e de viabilidade necesaria para levar a cabo esta infraestructura, sempre coa mirada posta nos beneficios para a poboación e o desenvolvemento sostible do municipio. Así mesmo, entendemos que para a viabilidade desta proposta será determinante a aprobación definitiva do Plan Xeral de Ordenación Municipal, o PXON, un instrumento clave que permitirá ordenar e planificar adecuadamente os usos do chan do noso municipio. Por todo o exposto, propoñemos ao Pleno do Concello de Rianxo a adopción dos seguintes acordos: instar a Deputación da Coruña a estudar e valorar a creación dunha circunvalación que conecte a ADP 7201 coa ADP 3301 a fin de mellorar a rede viaria do municipio de Rianxo e os seus arredores. Solicitar a construción dunha mesa de traballo conxunta entre técnicos da Diputación da Coruña e técnicos do Concello de Rianxo para avaliar a viabilidade técnica, económica e ambiental do proxecto. Vincular o desenvolvemento deste proxecto á aprobación definitiva do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Rianxo, o PXON, como marco necesario para a súa correcta implementación e ordenación territorial. Cuarto, dar traslado do presente acordo á Diputación da Coruña, así como ás administracións e entidades competentes en materia de infraestructuras e planificación territorial. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Grupo Municipal do BNG. Moitas grazas, alcalde. Vostede debería saber que se existe un proxecto do 2007 que recolle exactamente o que vostede está a describir, un proxecto da Deputación que incluso xa recollía a relación de propietarios de terreos, que está recollido no actual PXON e que unha dos principais obxectivos era un pouco o que usted comenta e aparte tamén mellorar a zona de Fincheira, que gañen seguridade e en accesibilidade.
Tamén nos gustaría que na súa moción recoller outras demandas que tamén están pendentes á Deputación, como pode ser unha glorieta no xogo dos bolos, melloras na ponte de Quintáns, beirarrúas desde de Burés, unir Rañó con Abuín ou melloras na zona de Santa Lucía. Poderíamos votar a favor da moción que vostedes propoñen se modificamos o punto número 1 e falamos de que se estudie ese proxecto que xa existe, que xa está feito do 2007, que se estudie a súa viabilidade a día de hoxe e que se inclúan estas demandas que ya acabamos de comentar. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular. Moi boas, moitas gracias, boas tardes. Con respecto a esta moción, bueno, desde que eu recordo, xa peino canas, pois, bueno, a circunvalación de Rianxo pola Pedreira xa se iba a facer, xa non sei cando, xa tiña que estar feita. E, bueno, sigue sin facerse, sin preverse, creo que a finalización desta rotonda. Poderíamos apoiala, pero vamos a absternos. Nos parece correcto que se presente a idea da moción está ben, o da creación desta circunvalación, pero empezamos ca circunvalación da Pedreira. Despois, no desenrolo da moción, falamos da rotonda en Tanxil, da conexión de Rianxiño co Pazo. Gustaríame que as mocións foran un poquinho máis concretas, con puntos máis concretos para poder votar e cursalos para adiante. Como dixen, bueno, vamos a absternos, bueno, gustaríame que no futuro que as mocións fosen un poquinho máis concretas e sin tantos rodeos para concretar algo. Moitas gracias. Dan a palabra o voceiro do Grupo Municipal do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. As mocións as redactamos ca intención de que sean o máis entendible posible e para que a xente, bueno, vexa un pouquiño cal é o sentido no que as propoñemos. Os acordos están, creo que, suficientemente claros como para emitir un voto favorable en contra ou a abstención, pero non pode argumentarse que non sean concretos. Na exposición de motivos, evidentemente, facemos unha valoración que nós, como grupo, creemos que é a adecuada, e nosa exposición dos acordos creo que son bastante claros. Por suposto que o Partido Socialista sabe dese proxecto, xa o sabíamos e xa intentamos informarnos máis sobre ese, pero tamén é importante que sepa o concelleiro do Bloque Nacionalista Galego que depende do PSOE, que ese PSOE no que estuvo gobernando o Bloque Nacionalista Galego durante os últimos 12 anos e non se aprobou. Entonces, eso é o que tratamos de expoñer, de dar viabilidade a unha situación que se estudie e que se fagan as valoracións oportunas e pertinentes. Discúlpeme antes por a reacción que tuve, se lle pudo molestar, porque recentemente, se non sabe, o Partido Socialista xa intentou, a través de diferentes mecanismos, que a Diputación poña unha rotonda, que construya unha rotonda no xogo dos bolos. Iso xa hai 2 semanas que xa se comunicou e o Partido Socialista non é que leve 2 semanas, é que levamos casi desde o inicio da nosa proposta política. Igual que Quintáns, igual que fixemos en Quintáns, co paso do río de Quintáns, xa está o proxecto avanzado, estáse mirando os metros que ten que cruzar, como se vai a propoñer, se vai levar trámex, é dicir, xa está encaminhada esa obra, por eso non se inclúe. Nos, as propostas que estamos facendo, bueno, antes vostede decía que non había que xesticular, non lle dea vostede a cabeza tampouco sobre unha proposta que vostede, por menos... Vai acabando, fai favor. Polo menos non me faga alusións, se eu estou aquí, non lle chamei a atención antes cando vostede fixo risa do que dixo o compañeiro, non fixo risa antes do que dixen eu. Continúe a exposición, remate a maior brevedade posible e acabe. Nós non pasamos pipa con estas situacións, nós non. Nós intentamos facer as cousas para traballar, para propoñer e para mellorar. E igual que a ampliación de vía do instituto,
Non se trata de facer unha acera. A proposta que lle fixo o Partido Socialista foi que a Deputación fixera unha ampliación de vía, simplemente porque por a previsión de que ten que haber unha circunvalación que lle dé a salida a Rianxo por esa vía e porque a futuro hai a previsión de que se construya ali unha residencia. Entón, non é só poñer luces e acera, o Partido Socialista de Rianxo pideulle á Diputación por os seus mecanismos que se ampliara a sección da vía. Pero eso xa hai en 2023. Entonces, non, por eso era a reacción, non era unha falta de consideración ni unha falta de respeto. Simplemente era porque eses puntos xa foron comunicados e xa foron expostos no seu día e, ademais, ya estamos facendo o seguimento oportuno para que se desenvolva. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ademais, sí, perdón. Bueno, en todo caso, sí que se solicitaron estas obras en outras ocasións. Eu creo que non pasaría nada por volver a insistir. Non vemos ningún tipo de avances como vostede comenta. E, bueno, recordarlle que o que usted comenta do Pexón, pois, ca proposta que usted trae aquí, pois sería exactamente o mesmo co proxecto que está feito en 2007. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Sí, efectivamente, non só no que vai, eu creo que en algunha ocasión no que vai de legislatura, senón na legislatura pasada en múltiples ocasións nos que os distintos grupos municipais trouxemos a pleno distintas propostas, era habitual que se completaran esas propostas con outras demandas en outros puntos do municipio que teñen que ver con vías de titularidade da Diputación da Coruña, non? Pois serían efectivamente a situación en Quintáns, as beirarrúas en Palleiro, as beirarrúas entre Abuín e Rañó, etcétera, non? Bueno, ese tipo esas demandas formuláronse, insisto, en distintos momentos xa na legislatura pasada, en distintos momentos esta legislatura. Bueno, alégrome de que todos coincidamos en que hai que continuar insistindo esas melloras. Neste momento, a previsión de desenvolvemento de actuacións que ten a Diputación da Coruña aquí en Rianxo en relación ás súas obras, en relación ás súas estradas, ten que ver únicamente con actuacións de conservación. Fíxose recentemente unha actuación a carón do Instituto, fíxose recentemente unha actuación tamén entre a Rotonda de Té e o Cruce do Paso, e prevese tamén facer unha actuación nos próximos días, sospeito, para corrixir unha situación que se ven dando dende fai moito tempo en Leiro, nunha beirarrúa que está no aire porque houve un desprendemento por unha mala canalización de pluviais. Vais a reparar esa beirarrúa, requiriúsenos ademais que fixéramos unha actuación previa dende o Consello para facilitar a actuación que pretende levar a cabo a Diputación e ademais para facer a beirarrúa mellor de transitar. O Consello fixo xa ese traballo, supoño que nos próximos días se levará a cabo esa actuación e do resto dos puntos coincido tamén plenamente co xa dito, non? Efectivamente, do que se fala aquí é dun proxecto que xa ven de vello, un proxecto que se recolle no Pexón inicialmente aprobado, en consecuencia, ao estar incluído no Pexón, foi sometido tamén aos informes pertinentes, tanto medioambientais, patrimoniais, etcétera. Por tanto, moito do que aí se recolle xa foi avaliado e, ademais, incluso que podría ser, hasta certo punto problemático, tendo en conta que desde que este proxecto se puxo encima da mesa hasta que tamén despois se levou a cabo a aprobación do Pexón, o desenvolvemento urbanístico da zona continuou en paralelo, non? Entón, moi probablemente aí tamén xurdiran varias situacións problemáticas respecto da viabilidade desta actuación. Pasamos a votar a proposta. Votos a favor da mesma. Bueno, dixo antes que sí, non? Sí. Bueno, votamos con eses engadidos. Votos a favor da proposta. BNG, Partido Socialista, abstencións, Partido Popular e Rianxo en Común. O seguinte punto do orden do día é a
moción do Grupo Municipal do Partido Socialista relativa á elaboración dun plan estratégico de subvencións e á actualización da ordenanza municipal de subvencións. Ten a palabra o voceiro do Grupo Municipal do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. A proposta para a elaboración dun plan estratégico de subvencións e a actualización da ordenanza municipal de subvencións creemos que é un punto importante. Xa debatimos moito largo e tendido sobre a necesidade imperiosa de modificar certas axudas e subvencións. As subvencións públicas constituyen un instrumento esencial para promover o desenvolvemento social, económico, cultural e ambiental no ámbito local. A través delas, as administracións municipais poden apoiar e impulsar iniciativas de interés público, dinamizar a economía local, fortalecer o tecido asociativo e garantir a cohesión social no municipio. A Lei 38/2003 do 17 de novembro xeral de subvencións establece o marco legal básico para a concesión de axudas e subvencións públicas en todo o territorio nacional, regulando aspectos fundamentais como os principios de publicidade, transparencia, coherencia, obxectividade e igualdade, e a non discriminación na concesión das mesmas. Así mesmo, fomentar que as entidades locais teñan as súas propias ordenanzas para desenvolvelas. No caso do Concello de Rianxo, compre revisar e actualizar a actual ordenanza de subvencións para adaptala ás novas realidades sociais, económicas e culturais do noso municipio. Por iso, consideramos necesario impulsar a creación dun plan estratégico de subvencións que permita unha planificación máis eficaz e eficiente do uso dos recursos públicos e que facilite unha distribución equitativa e transparente das axudas. Este plan debe servir de ferramenta fundamental para a xestión das subvencións, definindo con claridade os ámbitos prioritarios de actuación, os obxectivos a curto e medio longo prazo, así como os criterios e procedementos de concesión das mesmas. A actualización da ordenanza deberá garantir que o marco normativo local se axuste ás directrices establecidas pola normativa estatal e autonómica e que se incorporen mecanismos de control e seguimento para garantir a correcta aplicación dos fondos. O obxectivo deste plan estratégico de subvencións de Rianxo deberá ser un documento que establezca de forma ordenada e de acordo cos principios establecidos na normativa vixente os obxectivos específicos e de xeralidades a que se dirixan as axudas públicas. Entre os principais obxectivos que debe considerar este plan figuran fomento do desenvolvemento económico local, cohesión social e atención aos colectivos vulnerables, fomento da cultura, deporte e ocio local, protección e sostenibilidade ambiental, fomento, educación e formación, fomento da educación e da formación, transparencia e bo goberno. Para materializar os citados obxectivos resulta imprescindible a actualización da Ordenanza Municipal de Subvencións. Esta actualización debe considerar, entre outros, os seguintes aspectos: ámbitos prioritarios de actuación, procedimento de concesión, requisitos de beneficiarios, seguimento de control, cláusulas de transparencia e publicidade. En canto a todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Socialista de Rianxo propón ao Pleno deste Concello a adopción dos seguintes acordos. Punto 1. Iniciar o proceso de elaboración dun plan estratégico de subvencións para o Concello de Rianxo, no que se identifiquen as prioridades e obxectivos a curto, medio e longo prazo en relación á concesión de subvencións municipais. Punto 2. Actualizar a Ordenanza Municipal de Subvencións, adaptándoa ás modificacións normativas e ás necesidades actuais do municipio. Punto 3. Impulsar un proceso participativo na elaboración do Plan Estratégico de Subvencións e na actualización da ordenanza, implicando asociacións, colectivos sociais, empresas e cidadáns para garantir que o documento definitivo reflicta as necesidades reais do municipio. Punto 4. Establecer un prazo máximo de 6 meses para a presentación do borrador do Plan Estratégico de Subvencións e actualización da Ordenanza Municipal ante o Pleno do Concello para o seu debate, aprobación e execución. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o BNG. Gracias. En canto a este punto, gustaríanos que se concretara un pouco si hai algún tipo de eiva, si hai algún tipo de erro, algo que haxa que corrixir, algún problema que haxa mellorar en canto ás subvencións que hai actualmente vixentes. E tamén entendemos que para sustentar todo, estas propostas,
este plan estratégico de subvencións, pois tamén é necesario ter en conta a capacidade económica do Consello. Sen máis, imos absternos en canto a este punto. Moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias. Con respecto a este punto, o plan estratégico de subvencións, sí, é interesante telo, pero, como o que vai a marcar van a ser líneas maestras de actuación, que non van a ser moi vinculantes. Entón, non sei, está ben telo, pero, tampouco o vexo así tan necesario. Vamos a absternos, simplemente. Moitas grazas. Non sei se hai intención de falar por parte do grupo. Outro día Sí, ten a palabra. Esperamos que falará o portavoz de Rianxo en Común, por iso estamos á espera. Evidentemente, fixarnos unha consulta e a respondemos. Eu creo que hai que facer unha valoración integral do funcionamento das subvencións e das axudas, modificar ese concepto de subvención que temos asentado como norma e facer unha valoración conxunta de cales son todas as axudas e ese concepto de subvención que hai a día de hoxe no Concello de Rianxo. Non ten nada que ver ca capacidade económica, non falamos nada de incrementar ningún tipo de axudas, sino de intentar establecer criterios que creo que deben de ser xustos. Se me pregunta por algo en concreto, por alguna subvención, podemos expoñer o que xa dixemos no último ano desta legislatura, ou no primer ano desta legislatura, que ese modelo de subvencións por subvencións nominativas non é xusto. Non é xusto co Concello, non é xusto cos clubs e non é xusto ca transparencia que ten que amosar un goberno. Entonces, creemos que hai que propoñer un cambio no funcionamento das subvencións, propoñer outro tipo de líneas estratégicas para que o Concello tamén se poida estructurar e ter claro cales son os recursos que pon para destinalos de forma correcta e ao mesmo tempo utilizar estes mecanismos para darlle calidad aos servicios que están facendo os diferentes clubes e asociacións. Nós non temos ningún inconvinte en sentarnos e facer unha valoración de como vemos nós, unha valoración extensa, non simplemente para aprobar un punto ou non. O propoñemos, ou se queres generar unha comisión ao respecto, nós, por nosa parte, non hai inconveniente ningún. Pero é apremiante iniciar este proceso de forma urxente. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Comentábamos nas comisión informativa previa ao pleno o plan estratégico de subvencións xa se elaborou e xa foi aprobado por esta alcaldía. O plan estratégico de subvencións ten un carácter programático e non normativo. Entón, o que ven a facer é recoller ao que a día de hoxe xa temos no orzamento. Fundamentalmente, vimos de aprobar un orzamento no que no que se recollen unha serie de subvencións, algunhas delas pero non podemos estar sempre co mismo. Simplemente para que nos aclares, porque non temos constancia de aprobar aquí en pleno ningún plan estratégico. O plan estratégico de subvencións aprobouse por resolución da alcaldía, redactouse e aprobouse por resolución da alcaldía. E iso non ten que vir a pleno? Seguen os causos que os técnicos municipais indicaron para a súa aprobación e hasta aí, sei. Podemos remitir o plan. Remítenos unha copia por mañá ou lunes e encantado de velo e de revisalo. Moitas gracias. O plan, en todo caso, ten que ser publicado no Boletín Oficial da Provincia. Foi remitido o plan para a súa publicación, comentábamos o outro día na comisión, foi remitido o plan, pero aínda antes da súa publicación houve que corrixir o plan. Porque o plan, o que estaba dicindo, o plan o que fai é fundamentalmente recoller o que está previsto xa nos orzamentos, pero a normativa vixente obliga a que cando se inicia o procedimento de aprobación de bases, de concesión de algún tipo de subvención, etc., que exista ese plan, entonces trasladas o previsto no orzamento a ese documento. Insisto, como antes se comentaba, é un instrumento de carácter programático e non de carácter normativo, un instrumento vivo
que marca uns horizontes, unhas liñas de traballo, pero que en algúns casos se pode levar a cabo e en outros casos non se pode levar a cabo porque pode darse. En todo caso, aí reflexanse unhas aspiracións. Entre elas, a que se comentaba, que ademais xa está tamén recollida no orzamento, non é ningunha novidade, non? No ámbito das axudas a entidades deportivas, a transición do actual modelo a un modelo por concurrencia competitiva. Iso xa se recolleu así no orzamento en vigor e recollese así, por suposto, no plan, que, insisto, remiteuse para a súa aprobación, pero xa tuvo que ser modificado porque a alteración que hai respecto dos orzamentos ten que ver cunha liña de axudas que hoxe mesmo se publicou para incentivar a empresas a que contraten os traballadores e traballadoras que a día de hoxe están no obradoiro de emprego Montenoso. Eses fondos aos que o Consello asede para dedicalos a esta línea de axudas non estaba incorporada ao orzamento, non estaba incorporada ao plan estratégico de subvencións. Cando se detectou eso, polos servicios técnicos entenderon que era conveniente que estivera reflexado, incorporouse ao plan, fixose unha corrección e volveuse a remitir ao Boletín Oficial da Provincia para a súa publicación. Por tanto, iso será o que se efectúe nos próximos días, entendo. Non hai problema ningún, faltaría máis, por adiantar copia do mismo por correo electrónico, por calquera outra vía, e calquera outra cuestión relativa ao procedimento da aprobación do plan, pois o que digo sempre, formulen as oportunas consultas aos técnicos, que son as que lle compete dicir o que está ben ou o que non está ben en relación aos procedimentos que aquí se siguen. Pasamos a votar o punto. Votos a favor. As do Partido Socialista, abstencións, BNG, Partido Popular e Rianxo en Común. O seguinte punto da orde do día é tamén unha moción do Grupo Municipal do Partido Socialista relativa á aprobación dos orzamentos municipais 2025 e a dotación orzamentaria para a relación de postos de traballo. Ten a palabra o voceiro do Grupo Municipal do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Vemos con estupor e con sorpresa que ese plan estratégico de subvencións foi publicado este luns 28, sabendo que o Partido Socialista presentou a súa moción con anterioridade e non foi notificado nin avisado, cortesía e educación política. Está referido ao documento publicado o 28 de outubro. No, isto xa dixen. Moción do Grupo Municipal Socialista de Rianxo sobre a aprobación dos orzamentos municipais 2025. Mire, xa insisto continuamente, dai deriva vostede o meu carácter dictatorial, autoritario, etc. Fantástico, non hai problema ningún. Neste pleno hai que intentar, entre todos, a labor miña, fracaso continuamente nesa meta, manter un mínimo de cortesía, un mínimo de rigor. Darlas do que ten que ver con ese asunto e con ese procedimento douse conta na comisión informativa previa. E xa yo expliquei aquí, o documento non está aprobado no BOP, está remitido ao BOP. E se non se aprobou antes, ten que ver cunha modificación que había. Se vostede ten algunha cuestión que abordar relativa ao procedimento, se estuvo mal, se estuvo incorrecto, se non se axusta á normativa vixente, etc. Ten vostede a súa disposición os técnicos municipais, en particular a interventora e a secretaria. Se con eso non está vostede conforme, ten vostede instancias superiores, ten vostede o contencioso administrativo, ten vostede onde corresponda para aí interpoñer os recursos que correspondan. Se con todo, incluso aquí, non está vostede satisfeito co desenvolvemento do pleno, aquí á miña esquerda está a secretaria do pleno, que é quen lle pode asesorar se o que se di desta presidencia está bendito, se axusta a normativa, etc. Por tanto, acabou o punto, iniciamos outro punto, prégolle que non faja referencias ao punto anterior, menos aínda que se refira personalmente a min, porque senón estamos volvendo a abrir un debate pasado, etc. Por tanto, hai un novo punto, é un punto que no que vostede ten que defender se quere unha moción, fajo
e continuamos co pleno se lle parece acertado. Se ten algunha dúda con respecto ao punto anterior, ao remate do punto, consúltame. Se non a quere consultar comigo, mañá ou cando poida, consulte aos técnicos especialistas na materia se está ben tramitado ou se non está ben tramitado. Correcto? Continúo co punto, fago a favor. O Grupo Municipal Socialista de Rianxo, no seu compromiso coa boa gobernanza, a transparencia e a mellora continua dos servizos públicos, considera prioritaria a aprobación duns orzamentos municipais para o exercicio 2025, que reflicten as necesidades reais do municipio e dos seus cidadáns. Con todo, consideramos imprescindible que estes orzamentos inclúan a previsión económica necesaria para abordar un dos temas máis críticos na organización interna do Concello, a actuación e aprobación da Relación de Postos de Traballo, a RPT. A RPT é un instrumento técnico e de xestión que organiza os recursos humanos nas administracións públicas, garantindo que a estrutura do persoal municipal estea adaptada ás funcións e servicios que se deben prestar. No contexto actual, no que os retos administrativos e sociais aos que nos enfrontamos son cada vez máis complexos, contar cunha RPT adecuada e actualizada non só é unha necesidade, senón unha obriga para garantir a eficiencia, equidade e sustentabilidade dos servizos públicos. Por este motivo, o Grupo Municipal Socialista considera que a aprobación dos orzamentos municipais de 2025 debe estar condicionada á inclusión dunha partida orzamentaria suficiente para a aprobación e implementación da RPT. Neste sentido, creemos que, ademais da dotación económica necesaria, é fundamental abrir un proceso de reflexión e debate político ao redor das líneas estratégicas que debe guiar a política laboral do Concello para o período 25-27. Este proceso debe realizarse a través dunha mesa de debate político que permita analizar as prioridades laborais dos próximos anos, tales como a mellora das condicións laborais do persoal municipal, a actualización dos perfis profesionais e a adecuación dos persoais aos servicios requeridos polo Concello. Por outra banda, tamén propoñemos a creación dunha mesa técnica con persoal interno e externo especializado, co fin de realizar unha análise detallada e obxectivo da situación actual de RPT en Rianxo. Este enfoque permitiría unha transición ordenada cara a unha estrutura laboral máis eficiente e axustada ás necesidades actuais e futuras do municipio. O compromiso do Grupo Socialista de emitir un voto favorable na aprobación dos orzamentos municipais 2025 a condición de que se inclúan nos mesmos a partida orzamentaria necesaria para a aprobación e posta en marcha da RPT. O Grupo Socialista considera que a aprobación da Relación de Postos de Traballo e a dotación orzamentaria para a súa implementación é unha prioridade ineludible. Por iso, reiteramos a nosa disposición para apoiar os orzamentos municipais de 2025 a condición de que se incluya esta partida económica que permita dar solución a este asunto tan relevante. Con todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista de Rianxo propón ao Pleno Municipal a adopción dos seguintes acordos. Incluir unha partida orzamentaria específica nos orzamentos municipais 2025 destinada á aprobación e posterior implementación da Relación de Postos de Traballo, RPT, do Concello de Rianxo. Constituir unha mesa de debate político integrada polos distintos grupos municipais co fin de valorar e establecer as liñas estratégicas en materia laboral do Concello para o período 25-27. Esta mesa deberá analizar as necesidades laborais do Concello, identificar posibles melloras na organización do persoal e establecer unha folla de ruta clara cara á implementación de devanditas melloras. O Comité de Empresa terá un papel moi activo neste debate. Convocar unha mesa técnica coa participación do persoal externo especializado na xestión pública e recursos humanos. Esta mesa terá como obxectivo analizar a situación actual da RPT, identificar as carencias e as áreas de mellora e propoñer un plan de implementación por fases na nova RPT, priorizando as áreas máis críticas e asegurando unha transición progresiva e eficiente. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o BNG. Moitas gracias. En canto a este punto, queremos recordar que xa existe un RPT, un convenio firmado e aprobado pola Asamblea de Empresas e o Consello, que foi votado en Asamblea e aprobado, e xa existe unha comisión de persoal, existe un comité de empresa. Entón, non vemos necesario constituir unha mesa a maiores, senón que vemos axeitado convocar unha reunión destes órganos que xa existen para seguir traballando nesta
nesta relación de posto de traballo, nesta RPT, seguir traballando nela, seguir mellorando e implementala. Polo tanto, vamos a absternos neste punto. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular. Moitas gracias. O Partido Popular tamén se vai a abster neste punto. Non vemos necesario convocar unha mesa técnica, como se pon aquí no punto 3, coa participación de persoal externo especializado na xestión pública de recursos humanos. O Concello de Rianxo xa marcou unhas líneas para a RPT, xa foi realizada por personal externo, e con ese traballo avanzado penso que se pode chegar a un RPT final consensuado polos propios traballadores do Concello. Sí que é prioritario o tema dos orzamentos do 2025, canto antes mellor, para ter uns cierres contables axeitados e ter unha previsión de gasto acorde ao funcionamento do Concello, sin ter contas aí pendientes con anos anteriores. Entonces, e se hai que dotar unha partida económica para esta previsión de gasto, pois hai que asumila e, ver e contemplala nestes presupostos. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Eu comparto, dentro da miña posición, os argumentos señalados por parte dos grupos que interviron con anterioridade, pero con todo, hoxe imos votar a favor da proposta tamén como un xesto de reivindicación do compromiso meu particular como responsable último do persoal municipal deste grupo de goberno en materializar este proxecto efectivamente iniciado na legislatura pasada de RPT a maior brevedade posible, en todo caso no exercicio 25, non? O traballo que se fixo foi un traballo fundamental, non cabe dúda, un traballo como se señalaba, non? Con apoio tamén de perfis técnicos especializados externos. Queda outro traballo por andar, quizás non tan laborioso dende o punto de vista da redacción dos documentos pertinentes, dos cálculos, etc. Pero queda ainda un traballo por andar, tendo en conta que, estamos falando dunha corporación nova, dun goberno novo tamén, e tamén, por suposto, de, quen sabe, se de novas aspiracións por parte dos actuais representantes dos traballadores, non? En todo caso, ese traballo que queda por facer ten que ser, non cabe dúda, un traballo conxunto do colectivo, de todos os do colectivo das persoas traballadores e tamén da corporación, porque o que se aproba, se ben é certo que non é un documento definitivo, pode ser modificado en múltiples ocasións, ven a reflexar un compromiso de entrada a varios anos que ten que ver con actualizacións salariais fundamentalmente, con reconocemento de funcións que hasta a fecha non se reconoceron, en casos, estamos falando de traballadores que levan 30 ou alrededor de 30 anos nun posto de traballo e que ven como o seu salario lonxe de incrementarse, pois se mantén igual ou incluso perdendo poder adquisitivo a medida que a situación de carestía xeral aumenta con períodos de inflación, etc. Non? Entón, lonxe do que moita xente poidera imaginar, os traballadores e traballadoras, diría que en xeral da administración local, pero en particular da administración rianxeira, teñen salarios baixos ou moi baixos, é conveniente, é fundamental, é prioritario corrixir eso, darlle resposta á xusta demanda que se ven poñendo encima da mesa, darlle continuidade ao traballo feito, e eso ten que ser unha resolución conxunta dos traballadores entre sí, dos traballadores co grupo de goberno e do conxunto da corporación. Por tanto, insisto, aínda tamén dende a alcaldía, mantendo
tamén os argumentos que anteriormente se dixeron. Queremos votar favorablemente a proposta tamén como xesto de reivindicación e de compromiso con ese objetivo persoal, particular do goberno, pero tamén da corporación, como non pode ser de outro xeito. Pasamos a que pasou? No, bueno, pero estamos que sempre, se nun caso non damos turno de réplica, non podemos dar turno de réplica noutros. Bueno, pero o funcionamento é o que é, pecha a presidencia, Eu solo era por saber si sigue en vigor o punto 3 que marcada se do convocar unha mesa técnica coa participación de persoal externo especializado na xestión pública. É imprescindible que sea así. Non sirve co personal propio do Concello. É o punto no que estábamos discordantes. Como non pideu anteriormente intervención o voceiro, entendía que non. Entendo que a pregunta vai... Se responda, inclui o punto ou non inclui o punto, entón? Como? Non entendo. O único que queríamos decir é que vamos a cambiar o sentido do noso voto ante a importancia e a relevancia deste punto, e tamén queríamos preguntar por que se está cambiando ou si pasa algo co funcionamento do pleno, por que non está intervindo Rianxo en Común e non está participando no debate, como xa preguntou antes o voceiro do Partido Socialista, como se facía até agora, antes de que participara, antes de que expuxera a alcaldía. Contaste, por favor, así inclui o punto. Evidentemente, todo o traballo feito hasta ahora creo que debe ser tido en conta. O que queremos con esta moción é acelerar ese... Contaste, por favor, se inclui o punto. Sí, por suposto que incluímos, claro, non vamos a ver. Non vai quedar unha RPT ou unha moción referida ao apoio laboral do persoal porque nós non modifiquemos uns puntos. Moitas gracias. Fantástico. No, entendo, insisto, non é o momento de formular esa cuestión, en calquer caso queda contestada. As intervencións dos voceiros non son obrigatorias, pode declinar a intervención se quere ou non. Neste caso, a voceira do grupo do goberno, a voceira que intervén, sempre comunicounos a súa ausencia a pouco tempo de comezar o pleno, tiña previsto asistir, por tanto, nin ela pode intervir, nin outra persoa entendíamos que era conveniente que intervira. Interveño eu, porque interveño sempre, pecho o debate, como sempre se fixo, entendo que eso non se pon en cuestión. Evidentemente, podo, dentro das miñas intervencións, intentar non abrir debates novos, nin facer alusións que motiven que alguén quede indefenso ante non haber máis turno de réplica, pero, bueno, no turno que teño de peche do debate, entendo que pode ser o que considere, non? E esa é a explicación, que por motivos inesperados non puedo participar, como outros días non poderá participar incluso os dous membros do grupo municipal do BNG, e non pasará nada se non interveñen. Quero dicir, o pleno desenvolvese con total normalidade. A peor parte é a do grupo, que queda sin voz no pleno por cuestión de posibilidade de que outra persoa abordara a intervención con tempo suficiente para aquí defendela. Iso é todo. Pasamos a votar o punto coa rectificación señalada dentro do Grupo Municipal do Partido Popular. Votos a favor do punto. Queda aprobado por unanimidade. O seguinte punto da orde do día é o punto 12, moción do Grupo Municipal do Partido Socialista relativo ao impulso dun proxecto estratégico de desenvolvemento urbanístico en colaboración coa Fundación RIA. Ten a palabra o voceiro do grupo. Gracias, señor alcalde. Vamos a intentar ser un poquinho breves na exposición de motivos. Non vamos ler toda a moción para volver a explicar e redundar da importancia que ten a modificación da fachada litoral, sino que o que vamos a intentar é facer unha exposición de por que optamos dentro do Partido Socialista por esta proposta.
ao longo de todos os anos anteriores, a fachada litoral creo que é un tema de debate de forma continua e ademais é un tema ansiado e necesario para Rianxo, por moitos motivos. Pero o que vemos é que pasan os anos e non somos capaces a conseguila, e a perspectiva que temos por diversas informacións que fomos conseguindo é que esa carretera que pasa por a nosa fachada litoral vai ser complicado que haxe unha cesión por parte de Portos, porque é a carretera que lle dá acceso ao seu espacio. Entón, o que se propuxo por parte deste grupo é buscar unha situación intermedia e plantexarlle un proxecto, como ben exposto na moción, a Fundación Ría. Xa tuvemos 2 reunións con eles, é un proxecto bastante interesante. Non nos corresponde a nós facer a exposición dese proxecto, porque o que pretendíamos é que, por máis que sea o Partido Socialista o promotor, entendemos que ten que haber unha participación política conxunta, e por eso traemos a moción a este pleno, para buscar o consenso e avanzar en este proxecto que creo que sería interesante para Rianxo. O obxectivo desta moción, o que pretendemos é establecer un marco de colaboración activa co obxectivo de modernizar o Porto de Rianxo e mellorar a súa contorna urbana, creando espacios públicos accesibles e sostibles, facilitar unha conexión do Porto coa vila de maneira integrada, fomentando unha cohesión entre as actividades productivas e os espacios de lectura, impulsar un modelo de desenvolvemento que sexa inclusivo, transparente e participativo, presentar un anteproxecto coordinado ante Portos de Galicia que reflicta as necesidades actuais e futuras de Rianxo. O que se trata con isto é de sentar as bases e que haxa unha participación social, que iso non só sea decisión política, e traballar con toda a parte asociativa e comercial. En xeral, que participe toda a xente que se vexa afectada por unha posible modificación da fachada litoral e que participen de forma activa. Os acordos que propoñemos para ese voto favorable para esta proposta son, como punto número 1, a reunión técnica co equipo da Fundación Ría. Convocarase unha primeira reunión técnica entre os responsables do Concello, representantes de todos os grupos políticos e o equipo técnico da Fundación Ría. Esta reunión permitirá explorar tanto as posibilidades de colaboración, dispoñer de outros recursos e as necesidades específicas do proxecto. O obxectivo, avaliar as opcións técnicas e identificar os recursos financeiros, materiais e humanos necesarios que acomete este proxecto. Punto 2. Establecemento dun calendario de visitas aos espacios a intervir. Definirase un calendario de visitas aos espacios seleccionados para a intervención, de xeito que os membros da Corporación Municipal, xunto con técnicos da Fundación Ría, poidan realizar unha inspección directa e avaliar as áreas de mellora. O obxectivo, coñecer de primeira man os espacios que precisa a intervención e identificar como oportunidades para mellorar a integración entre o Porto e a vila. Punto 3. Participación activa de todos os grupos políticos e sociais nas reunións. O Concello de Rianxo comprométese a que os representantes de todos os grupos políticos, así como outros axentes sociais do municipio, participen de forma activa en todas as reunións que desenvolvan coa Fundación Ría. Punto 4. Elaboración dun plan de traballo conxunto para a presentación dun anteproxecto a Portos de Galicia. O Concello de Rianxo e a Fundación Ría traballarán conxuntamente na redacción dun plan de traballo que inclúe como fases de execución os recursos necesarios e os prazos para o desenvolvemento dun anteproxecto. 6.5. Seguimento do proxecto e avaliación periódica dos avances. Establecerase un mecanismo de seguimento e avaliación constante do proxecto mediante unha creación dun comité de traballo conxunto que asegure o cumprimento dos prazos e obxectivos marcados, coa participación activa de todos os grupos municipais e da Fundación Ría. Creemos que é unha proposta interesante, que é unha visión distinta de como abordar esa posible modificación da fachada litoral, e creo que nos abriría a oportunidade de facer, creo que, un proxecto de valor para Rianxo. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o BNG. Moitas grazas, alcalde. Bueno, eu creo que nós creemos que o problema principal de fondo desta moción é que non recolle o que debería ser o seu obxectivo, que é que ten que ser Portos de Galiza quen encargue un proxecto para a rehabilitación, como fixo en outros tantos sitios do noso redor. Acaba de ser Palmeira, vai a ser Portosín, foi Porto do Son, foi Ribeira no seu momento. Entón, eu creo que o que nós temos que instar é a solicitar e o Goberno e a Portos de Galiza
que se faga a cargo de encargar un proxecto á empresa que así sexa despois de realizar os seus trámites legais, e eu creo que sería o seu cauce. Non lle dou moito, non somos capaces de verlle o encaixe, porque encargar con unha empresa, bueno, con Fundación Ría neste caso, e non con calquera outra. Entón, bueno, excepto que nada, no noso caso vamos a absternos polo comentado. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Sí, é certo que a problemática da fachada marítima rianxeira, pues, bueno, sí que necesita unha intervención, pero bueno, que sea a Fundación Ría que se nos dé aquí xa todo isto masticado, como xa encauzado, como a Fundación Ría vai ser a que resolva todo, pues, teño as miñas dudas. É que non sei o que plantexa a Fundación Ría. Así como a Fundación Ría ten ideas, pois eu creo que esta corporación tamén ten ideas do que quere ou do que non quere, do que lle interesa, os veciños tamén teñen ideas do que sería máis interesante. Por ese sentido desta moción, entendo o trasfondo, entendo a idea final que se quere de poder actuar na fachada marítima, pero tal como se plantexa esta moción, xa enfocando xa solo a xestión da Fundación Ría, o sea, non tiene nada en contra da Fundación Ría, pero bueno, xa, o sea, por lo menos que nos explicaran a que ideas tiñan pensado facer, e despois un tema prioritario é que cartos fan falta para poder actuar, de onde se van a sacar a partida económica para eso, porque ideas temos todos, pero hai que dotalas de plazos, de poder monetario para poder conquerirlas, e despois que xa non só esta é unha obra que xa non só se decide a nivel local deste goberno, influe xa a nivel de portos, a nivel autonómico, e tamén tocará a nivel estatal con costas probablemente. Entonces, si aproveito esta intervención para incitar ao equipo de goberno a que dea pasos a procurar a mellora da fachada marítima. E, bueno, se xa hai algunha proposta ou idea de camiño a seguir, pues, que se nos traslade ao resto da oposición. Moitas gracias. Moitas grazas. Pedía a réplica o voceiro do Partido Socialista. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, nos optamos por facer esa reunión ca Fundación Ría porque entendemos que é unha fundación bastante importante e con proxectos importantes como, por exemplo, algún que trouxo o BNG aquí ao pleno, a humanización de Campo de Pazos, por exemplo, un deles, e nós votamos a favor porque é unha proposta favorable para os veciños, independentemente de quen a xestione. Nos falamos con a Fundación Ría e trouxemos esta proposta aquí ao amparo do que nos informan que hai que facer. Isto non se trata de si yo hai que dedicar a portos ou non. Eu creo que hai que facer un traballo de interpretación boa, porque na proposta que se vos manda xa se vos explica todo. É dicir, isto non é un proxecto feito. É dicir, o que ten que facer a Fundación Ría, o que vos propoñemos é dar eses pasos necesarios para fomentar a participación política, a participación pública, social, económica do Concello de Rianxo en un proxecto. Este non é un proxecto socialista, xo dixemos. Nós o que queremos é que se aprobe unha moción para poder dar os pasos necesarios para remodelar a fachada litoral. É dicir, levamos, non sei se 8, 9 ou 10 anos para a fachada litoral ás voltas, e vos aseguro-vos que non hai absolutamente nada. Por moito que leamos nos periódicos de que a fachada litoral que se vai a facer a desafectación da línea da marita, non, que non hai absolutamente nada, porque xa comprobamos, foi o primeiro que fixemos solicitar información ao respecto, para poder falar con criterio e non basarnos nas publicacións dos medios. En base a iso, eu creo que a moción está clara e o fundamento da mesma é fomentar a participación dos grupos. Lamentamos se non entendedes desa forma, pero eu creo que é unha oportunidade de modificar esa perspectiva sobre a fachada litoral, cambiar o enfoque de como temos que abordar ese aspecto e buscar un intermediario para que
inste a Portos a que faga ese proxecto, porque sería moito máis fácil como se fixo, como ben comentou o voceiro do Bloque Nacionalista Galego en outros concellos. Esa é os pasos que nós consideramos que serían apropiados para este proxecto, bueno, e lamentamos un poquinho as propostas dos grupos. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Portos ten manifestado en diferentes ocasións na prensa, teño trasladado tamén ao goberno anterior, así a súa vez eles lle trasladaron á corporación, trasladoumo personalmente a min tamén o seu presidente ainda recentemente a intención de desfacerse do terreo do que falamos, non é unha intención, cando menos, que se ven manifestando en distintos medios e tamén de maneira institucional nas xuntanzas de traballo que teñen lugar entre a presidencia de Portos de Galicia e este goberno, non? Esa intención, efectivamente, non pasa de ser eso, ou eso parece, non? Poucos pasos se deron para materializalo. Si Portos, neste momento, tuvera intención de facer esa transferencia, entendo que podía ter feito. Si Portos non tuvera intención de facer esa transferencia, entendo que a quen lle habería que requerir que fixera as actuacións correspondentes para que a fachada litoral tuvera outro aspecto, sería a Portos, efectivamente, non? E además aquí introdúcese un elemento novo ou non tan novo, non? Que a transferencia dese espacio de Portos a outra administración non é unha transferencia directa de Portos ao Concello de Rianxo, é unha transferencia de Portos a Costas e de Costas, de ser o caso, ao Concello de Rianxo. Por tanto, no momento no que Portos deixara, se fora o caso, de xestionar o que conocemos como fachada litoral, ese espacio pasaría a ser xestionado por Portos ou por Costas. Por tanto, sería Costas, entón, quen debera levar a cabo un proxecto desta magnitud, como xa levou outros no noso Concello e outros en outros Concellos, non? Isto, de entrada, xa era así, xa se asumía que era así. Bueno, o recurso presentado á lei do litoral perante o Tribunal Constitucional, como saben, o que veu a certificar é que iso é así. Ese terreo do que falamos é dominio público marítimo terrestre, por tanto, o titular dese terreo é Costas do Estado. Outra cosa que temporalmente, polos motivos que sean, o xestione Portos de Galicia, pero ese terreo é de titularidade de Costas. Por tanto, no momento no que Portos renunciara á súa xestión, polos motivos que foran, como ben dicindo que vai facer, non pasaría a ser xestionado por este Concello, ni moito menos de titularidade municipal, senón que seguiría sendo o que é, dominio público marítimo terrestre, e correspondería, por tanto, a Costas levar a cabo, entendeu, as actuacións que entendera oportunas, ou, en todo caso, autorizar outras que se poderan propoñer. Pero, bueno, de entrada, entendemos que, como fai en outros sitios, como xa fixo aquí no pasado, a quen lle corresponde levar a cabo un proxecto de recuperación da fachada marítima, neste caso, sería a Costas, unha vez que Portos dera cumprimento ao que ven dicindo que vai facer, é deixar de xestionar esa parte do noso litoral. Veremos como se desenvolven os acontecementos nese sentido, non? Pasamos a votar a proposta. Votos a favor? É que nós non falamos da desafectación da liña costeira en ningún momento. Vamos a ver. É que vostede está facendo unha exposición sobre unha moción, está facendo unha exposición sobre unha moción que non é verdade. Vamos a ver. Usted expuxo no seu turno de intervención o que considerou. E eu, no meu turno de intervención, que é en todos os puntos o turno de peche, expoño o que considero oportuno respecto do punto. Por tanto, se vostede non está conforme co que eu dixen, se non se axusta o que vostede esperaba que dixera, ou se incluso se non o comparte en absoluto,
bueno, sinto moito. Pois sería mellor se todos aquí estuvermos de acordo con todo e todo sería moito máis rodado. Bueno, de vez en cando non coincidimos, por tanto, no meu turno digo o que considero e, ademais, pecho o turno de intervención. Levamos un ano dicindo o mesmo e ainda non quedou claro, non? Pasamos a votar o punto. Votos a favor da proposta: Partido Socialista, abstencións, PNG, Rianxo en Común e Partido Popular. Había ahora, segundo informou Secretaría, intención por parte do Partido Socialista de presentar fora de orde do día unha proposta relativa á elaboración dun regulamento orgánico municipal. Entendo que se mantén a solicitude, por tanto, podes poñer a proposta, como sempre, expoña brevemente o asunto, votamos a urxencia da súa inclusión e despois expón máis detalladamente se o entende oportuno ou non. Por favor, expoña brevemente o asunto da urxencia do punto. Gracias, señor alcalde. Moción para a elaboración dun regulamento orgánico municipal no Concello de Rianxo. Moitas gracias. Está defendida a urxencia? Está defendida a urxencia. Pasamos a votar. Votos a favor da inclusión na orden do día: Partido Socialista, Partido Popular, Rianxo en Común, abstencións, votos en contra, o Bloque Nacionalista Galego. Pode continuar coa exposición. Gracias, señor alcalde. Nos últimos tempos, o Concello de Rianxo experimentou unhas situacións que vulneran os dereitos da oposición, especialmente no referente ao respecto aos acordos entre os grupos municipais e a adecuada transparencia nos procesos de réplica e resposta ante preguntas escritas. Estes feitos puxeron en evidencia a necesidade de contar cun marco normativo claro e consensuado que regule as relacións entre os diferentes grupos municipais e garanta o respecto ás regras democráticas na xestión da información. Os socialistas de Rianxo consideramos que ante as accións unilaterais do alcalde que rozan os procesos dictatoriais de antano, que ignorou acordos alcanzados entre os grupos, é urxente a redacción dun regulamento orgánico municipal. Como xa vimos manifestando ao longo deste ano de legislatura, e a pesar de conseguir que o alcalde nos enviara unha proposta de acordo na mentras non se aprobaba o ROM, este quedou no olvido por parte deste goberno de Rianxo en Común, que vemos que de forma continua incumpre os acordos e vulnera os nosos dereitos. Consideramos se establezcan normas estrictas, claras e vinculantes que aseguran a transparencia e respeto aos dereitos de todos os grupos municipais e unha comunicación adecuada e xusta cara á veciñanza. Incluso a rendición de contas ao pleno para que todas aquelas cuestións que presenten por rexistros veciños e veciñas, así ter un mecanismo de control e favorecer a transparencia e a participación veciñal. Por todo o anterior, o Grupo Municipal Socialista propón ao Pleno de Rianxo a adopción dos seguintes acordos: convidar aos grupos da oposición e ao grupo de goberno a acordar o inicio dun expediente para a redacción dun regulamento orgánico municipal que regule os dereitos e deberes dos grupos municipais nos seus labores de control, participación e réplica, e garanta un fluxo informativo transparente e axustado ás normativas democráticas. Punto 2. Solicitar ao alcalde de Rianxo que tome a iniciativa na elaboración deste regulamento e convoque unha mesa de traballo onde estean representados todos os grupos municipais antes de 15 días, dende a data desta convocatoria de pleno. Punto 3. Fomentar a participación activa de todos os grupos no proceso de redacción do regulamento, de forma que se asegure un marco organizativo equitativo e transparente, evitando calquera acción que poida interpretarse como unha dictadura informativa e permitindo unha xestión municipal aberta e participativa. Presentamos esta moción exactamente polo que vimos sufrindo e hoxe se expón, ademais, en este pleno. Vostede me recorda a min na primeira moción, no primeiro momento que tuvo, que me ceñira ao que estábamos debatindo, ao punto de debate. O Partido Socialista o que lle expoñía exactamente ahora é que a alcaldía, por moito que teña a finalización das mocións e a última exposición, que nós non estamos en contra de que se faga, solicitamos o mismo respeto. E ciñase vostede tamén á moción, porque desvirtúa por completo o que nós tratábamos de expoñer. Esa era a cuestión que co seu remate final, ca súa exposición final de motivos, desvirtuou todo o traballo que o Partido Socialista expuxo en esa moción. Por estes motivos e por todos aqueles que vimos sufrindo ao longo deste ano sobre a falta de información, a non transparencia na comunicación de información á veciñanza,
por todas esas situacións que vimos acontecendo, é importantísimo que en esta legislatura, con este goberno, haxa un ROM. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o BNG. Moitas gracias. Bueno, respecto a este punto, nos votamos en contra da urxencia de incluir este punto, porque nos parece un punto o suficientemente relevante, o suficientemente importante como para que pase primeiro por unha comisión onde se poida debatir con calma, onde se poida estudar e onde se poida chegar a un acordo antes de traelo aquí a pleno. Polo tanto, nos vamos a absternos e o que pedimos é que sí que nos parece un punto importante e que temos que debatilo entre todos os grupos políticos na comisión relevante e indicada. Moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. O Grupo Popular vai estar a favor de que se cree o RON para un funcionamento normalizado dos plenos con turnos de preguntas, réplicas, que sea unha forma un pouco regulada e máis directa. Moitas gracias. Moitas grazas. Quer intervir? Gracias. Bueno, na moción, exactamente. É dicir, eu creo que temos un problema de interpretación grande, porque na moción, no primer punto do acordo, pon convidar aos grupos da oposición e ao goberno ao grupo de goberno a acordar o inicio dun expediente. Dicir, non fai falta unha comisión informativa para iniciar un expediente. O que hai que ter a voluntad de que se inicie o proceso de calendarizar todas aquelas datas para chegar a un acordo final. Non hai nada exposto. O Partido Socialista non ten ningún modelo, nin o pensa facer, salvo, como pon na moción, que o grupo de goberno non dé os pasos necesarios para facelo. Por eso se lle remiteu aos grupos. Nós non vamos a dar ningún paso se o grupo de goberno o fai. Do contrario, nós entendemos que ten que haber unhas normas claras para o funcionamento do pleno, para ben noso, para ben voso, para ben deles e para ben da veciñanza. Pero non é un regulamento que só faga referencia a canto tempo temos que expoñer, a cantas preguntas temos que facer ou a cantas mocións temos que presentar. Debe ser un acordo moito máis amplio. E unha vez que se fai, facelo cas garantías de que sea un acordo para largo plazo. Eu creo que os acordos son claros ao respecto. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Perdón, Nada, simplemente quería decir que creo que é moi importante que se respeten as nosas decisións, os nosos posicionamentos e non poñer en cuestión a nosa comprensión lectora. Tamén creo que é importante que se está exixindo que se cumpla un regulamento e un ordenamento do funcionamento do pleno, nós consideramos que o correcto funcionamento o que debería facerse é que todos os asuntos que se traian a pleno pasen pola comisión que sexa máis axeitada. Polo tanto, pido que se respete e que non se poña en cuestión o que decidamos. Moi ben, moitas grazas. Un queda abraiado cando lea a exposición de motivos, sinceramente, quero dicir. E ademais, dígolle francamente, non? Aquí podemos confrontar pouco ou moito, cun tono máis alto ou cun tono máis baixo sobre asuntos diversos, non cabe dúda, para iso estamos aquí tamén. Podemos moitas veces non estar de acordo coas decisións que se toman, ou non estar de acordo coas intervencións, ou acabámoslo de ver, ou non estar de acordo coa línea que marca a presidencia, ou incluso non coincidir en determinado momento, coa interpretación da norma que poden facer os técnicos. Podemos falar largo e tendido sobre calquera cuestión. O que é inaudito, e aparece reflexado en varias ocasións, a exposición de motivos, ainda sendo corta, faise referencia a falta de respeto ás regras democráticas, a vulneración de dereitos,
a ditadura informativa e, además, nun día como hoxe, no día de hoxe no que se recorda a vítimas de ditaduras pasadas, dice: os socialistas de Rianxo consideramos antisituacións unilaterais do alcalde que rosan os procesos ditatoriais de antaño. É tremendo falar nestes términos na actualidade, no día de hoxe, en particular no día que conmemoramos hoxe, ademais. Entón, eu entendo que vostedes poden estar máis enfadados ou menos con decisións que esta alcaldía toma, poden ser máis críticos ou menos coa xestión deste goberno, unha che de cousas, e fan ben en facelo, e fan ben en explicalo, e fan ben en vir aquí e facer o seu traballo. Pero falar nestes términos, bueno, non só é unha falta da máis mínima cortesía ao pleno, é unha falta, ademais, de respeto a todo o que significa memoria histórica e todo o que hai ao seu redor, comparar as accións unilaterais do alcalde de Rianxo cos procesos ditatoriais de antaño. Isto, por un lado. Por outro lado, díxeno antes na exposición de outro asunto ou na defensa de outro asunto, dixo sempre, eu non sei de todo, non me atribuyo ter conocemento sobre todas as áreas do goberno, nin tampouco sobre o propio funcionamento desta entidade, non? Hai cousas das que eu non sei, e para iso hai persoal técnico especializado en cada unha das áreas. Eu podo tomar desde este sitio unha serie de decisións que poden estar erradas ou incluso ser contrarias á normativa, non? Por tanto, cando eso pase, porque, afortunadamente, a pesar do que aquí recolle, estamos nun Estado de Dereito. Afortunadamente, estamos nun Estado de Dereito. Entón, como estamos nun Estado de Dereito, se eu erro ou se eu levo a cabo unha frase incorrecta, vostede ten á súa disposición recursos para que eso non sea así. Pode recurrir vostede aquí á secretaria que este aquí ao meu carón para denunciar a actuación da presidencia. Se non está conforme con iso, vostede ten á súa disposición a valedora do pobo para manifestarlle o carácter ditatorial desta alcaldía. Se con eso vostede non está de acordo tampouco, vostede pode ir ao contencioso e aí denunciar o carácter ditatorial desta alcaldía. Quero dizer, ten vostede, afortunadamente, unha serie de instrumentos á súa disposición para todo isto que aquí denuncia, facelo. E aí que lle dixan, bueno, se ten vostede razón, se isto é o errado ou se incluso require algún tipo de actuación, non? Eso, por outro lado. En terceiro lugar, vamos a ver, para solucionar o que aquí se interpreta desta maneira absolutamente fora de lugar, é a elaboración dun regulamento orgánico municipal. Bueno, eu, alá por a principios de novembro pasado, se vai facer un ano, remitinlle aos grupos unha proposta de regulamento, redactado por min mesmo, mandeillo a todos os grupos, redactado por min mesmo, e ademais, dígolle máis, unha vez que estou redactado, dirixinme neste momento a quen exercía a Secretaría Municipal e dixen, faime a favor, revisa este documento, bótalle un vistazo, como o ves? Damos a súa impresión e remitinlo a todos os grupos a principios de novembro pasado. Por tanto, entendo que cando eu, hai un ano, tomei a iniciativa que ahora se me demanda, redactando eu o regulamento, remitindollo a todos os grupos. Por certo, desde aquela ningún grupo me remiteu unha proposta alternativa. Desde aquela ningún grupo me remiteu ninguna proposta alternativa, nin de outro regulamento, nin o mesmo regulamento con enmendas, con correccións, ningún tipo de documento. Ese documento redactei eu e facilitei a vostedes. Se eu non tuvera intención de que eso se levara a cabo ou tuvera maior recorrido, home, aforraba o traballo de facelo. De entrada, aforraba o traballo de facelo. Por tanto, eu creo que xa ese feito non pon en cuestión
que se diga que, non sei, que busca outro tipo de situacións e demais. Non, aquí hai un marco normativo que ampara o funcionamento do Pleno, xa existe, e, ademais, eu, hai un ano, dou un paso para regulalo con máis detalle, para resolver calquer tipo de circunstancia e poñer á súa disposición un documento de traballo. Fíxeno eu. Entón, esa iniciativa xa se tomou, insisto, por certo, sin que houbera resposta. Mais tarde aínda, sin esa resposta, tamén fun eu quen tomou a iniciativa, quen convocou a grupos e quen lles propuxo algún tipo de consenso en relación á tramitación de mocións, de preguntas ou do que fora. Esa iniciativa tamén a tomei eu, tamén convoquei aos grupos e tamén se falou. Si eu non tivera intención de que eso dera pé a algo, aforraba tamén o tempo desa convocatoria e o tempo desa xuntanza. Por tanto, quen é o máis interesado nos acordos que aquí se poñen? Esta presidencia. Os feitos, eu creo que o acreditan. Esta presidencia convidou aos grupos a falar da situación. Esta presidencia redactou un regulamento e remiteulle aos grupos. Esta presidencia, aínda sin contestación a ese regulamento, volveu a convocar aos grupos para falar de consensuar a tramitación das distintas cuestións, etc., etc., etc. Aínda con todo eso, critícaseme por non telo feito. Pero se fora pouco criticárseme por non telo feito, aínda se di, repito, accións unilaterais do alcalde que rosan os procesos dictatoriais de antaño. Unha expresión absolutamente lamentable, e que non ten lógica ninguna no momento no que estamos. E no día en particular no que estamos de recordo ás vítimas das ditaduras, señalar nun pleno corporativo. En calquer caso, adianto yo tamén, nós vamos ser os primeiros que votemos a favor de facer isto. Podo convidalos, cando queiran, a volver a sentarse. O documento xa o teñen, revisen o seu correo electrónico, vayan a principios de novembro pasado, teñen aí un extenso documento, un regulamento con un importante número de artigos, onde esta alcaldía propón como ten que ser o pleno. Se non están de acordo con ese, redacten unha alternativa, mándena, e sentámonos e falamos. Non hai moito máis que falar. O que si lle pido, non aspiro xa a que, pois non sigamos intentando montar certa confrontación aquí, a ver quen fala, quen non fala, que se fala o outro, que se fala máis, que, vale, fajamos como queramos, pero polo menos vamos procurar manter unha certa decencia democrática neste pleno e evitar este tipo de expresións. Aludindo a ditaduras, aludindo a vulnerar dereitos e aludindo a unha serie de cuestións. Que está moi ben, va a poñer no Facebook, se quere, está moi ben para un día incluso comentar na prensa, está moi ben para o que vostede queira, pero están fora de lugar nun pleno dunha corporación do Consello de Rianxo, punta de lanza, ademais, de calquera acción en reivindicación da memoria histórica, en criticar calquer tipo de actuación deste carácter. Pasamos a votar a proposta. Votos a favor da proposta: Rianxo en Común, Partido Socialista e Partido Popular. Votos en contra, abstencións, as do BNG. O seguinte punto da orden do día, como de costumbre, para pechar a sesión, ten que ver cos rogos e preguntas que queiran formular os distintos grupos. Ten a palabra o BNG para formular o que considere. Moitas gracias. En primeiro lugar, queremos facer un rogo. Rogamos que se convoque a comisión pertinente para abordar a municipalización do SAF, do Servizo de Axuda no Fogar, e para que se aborde cal é exactamente a cobertura que se está facendo actualmente. Ademais, queremos facer unha pregunta respecto ás obras que se están realizando actualmente na aldea de Brión. Entendemos que estas son unhas obras que se están realizando para mellorar o acceso desta aldea e que responden á necesidade e seguramente á solicitude, á demanda dos veciños e das veciñas, mas non compartimos a solución que se adoptou e ademais, preocúpanos esta solución.
O valor patrimonial da aldea de Brión é moi alto. Esta aldea conta con capelas, con fontes, con cruceiros, con pombais, e, ao noso entender, esta aldea require intervencións respetuosas que poñan en valor este ben patrimonial. Entón, queremos facer unha serie de preguntas a este respecto. Queremos saber se coñecían o proxecto, a existencia de un proxecto complementario á actuación que se realizou na anterior legislatura nesta aldea. Existe un proxecto complementario, entón queremos saber se o coñecían. Queremos saber se coñecían o plan de declarar esta aldea de Brión como zona beneficiaria do programa como área de rehabilitación integral. E tamén queremos saber se esta actuación, se estas obras se comunicaron á Dirección Xeral de Patrimonio e, en todo caso, cal foi a resposta de Patrimonio, se estas obras foron autorizadas. Moitas grazas. Teño tamén unha pregunta. Falta por repoñer os cristais da marquesiña de Té, se teñen algún tipo de prazo para instalalos ou van a quedar así. Outra pregunta máis, se o Goberno se dirixiu a infraestructuras da Xunta para impulsar a mellora da travesía de Campo de Pasos, e un rogo que se proceda a reparar a varanda do parque infantil do Campo de Arriba, e que se proceda a reparar as táboas soltas da ponte de madeira do paseo. Ten a palabra o Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Temos aquí varios rogos e preguntas que pasamos aquí a pronunciar. Temos varias queixas dos usuarios do paseo dos xardíns aí da Ribeira. Hai unhas pedras de color negro que son nas que esvara a xente. Entonces, quería saber se o Concello é coñecedor desa problemática e se hai previsión de facer algo ao respecto antes de que pase algunha catástrofe. Tamén temos varias queixas dos residentes na urbanización de Rianxiño. Ali apenas teñen contenedores de basura. Hai un salto de agua e depois outro en Rianxiño en sí. Entón, se habría forma de dotalos de algún contenedor ali nesa zona. Con respecto ao alcantarillado de Tronco, sí que son coñecedores que hai un proxecto aí está aí con costas de ahora por aquí, ahora por alá. Entonces, queríamos saber realmente se hai un plazo xa máis ou menos definitivo de actuación cando se vai a levar a cabo. Con respecto tamén a contenedores, xo temos traído aquí a pleno o tema dos contenedores soterrados os do paseo ou da praza na Ribeira. Se se vai a actuar, habían dito que sí, que estaba previsto actuar, pero o tempo vai pasando e non vemos nada feito. Tamén contenedores reubicaronse os da Ribeira nun emplazamiento, en principio era temporal, agora xa vemos que vai ser definitivo, ou parece que vai ser definitivo. Que hai pensado facer, se vai quedar así xa, se se vai a cambiar esa ubicación, reestructurar esa zona. Queríamos saber, pagando, se hai plazos estipulados para eso, que non pase outro verán máis con acumulación ali de saturación de basura, cheiros, molestias para usuarios residentes e visitantes. Aí tamén na Ribeira estaba aí xunto ao Busto de Castelao, a bandeira galega estaba deteriorada, quedara sen repoñela. Quería saber se estaba xa posta. Está solucionada xa?
bueno, e xa que hoxe está a media asta, bueno, quería saber se tamén esa está a media asta, bueno, xa que representa. Outro tema. No pleno anterior comentou o señor alcalde que no Pazo de Rianxiño hai un proxecto para o centro de día. Entón, quería saber si nos pode remitir ao resto da corporación ese proxecto, en que consiste, e, bueno, por lo menos saber que se quere facer, e, bueno, que nos pillen aquí co pé cambiado. Tamén comentar que temos varias queixas de veciños da zona da Vacariza. Algúna xente está echando cartas do catastro con motivos de expropiación forzosa. Hai algunha obra que estea por aí prevista no tramo onde está a autovía, aquí a antigua vía rápida que vai hasta Bexo, onde se escolle a rotonda ali para a autovía, a pasar o Puente de Catoira. O tramo ese desa carretera cara a Bexo hacia baixo, hacia a parroquia de... Bueno, queríamos saber se hai algún proxecto de alguna administración así vinculante que leve pé a ese tipo de cartas. Tamén ali na zona da Vacariza, con respecto a queremos promocionar o camiño a orixen. Todos somos partidarios de fomentalo, de que eso traia visitantes aquí á zona. Fixéronse unhas obras por parte dunha empresa subcontrata de Fenosa, el Lecnor en este caso, unha reposición ou algo así dun poste eléctrico, e polo visto deixaron aquela zona desfeita. Entonces constanos que eses deteriores, entonces queríamos saber se o Xuntamento vai facer algo para que isto se repoña no estado no que estaba antiguamente. Bueno, se vai facer algo neste sentido. Tamén, vamos a ver, se trouxera aquí a pleno tamén o tema do edificio da Casa do Mar. A Casa do Mar estáse deteriorando, bueno, hai algún, creo que acabara o convenio de uso ou estaba pendiente de renovación ou algo así. Entón queríamos saber como está ese tema e se hai posibilidades de chegar a algún acordo de cesión ou con o uso ou da Casa do Mar. Un tema recurrente, pero non, isto non deixa de ser importante, non importantísimo, o camiño de Fincheira desde a depuradora hasta a praia de Tanxil. Eso, cada día que pasa, vai a peor. O inverno está aí, os temporales veñen, eso non se dá solución a eso. Sei que non depende de aquí do Concello, depende de Costas, pero, bueno, queríamos saber se encauzou algo, se vai facer algo, ou porque aí a actuación é prioritaria. O día que pase algo, despois botaremos todos mans á cabeza e xa será tarde. Entonces, queria saber no que está o estado disso. Temos queixas tamén de algúns proveedores locais con facturas do ano 2023 pendentes de pagar, de que cobren. Entonces, queríamos saber realmente canto remanente do 2023 de facturas exercidas por esta corporación quedan pendientes de pagar a proveedores locais. E se se vai a saldar canto antes. O tramo do puente que depende, bueno, depende da Deputación da Coruña. O tramo no puente de Catoira, o tramo peatonal, o tramo que vai desde a acera hasta o tramo de Madeira, eso está en pésimas condicións. Xa se instara a Diputación a arranxar aí a parte que lle correspondía á Diputación da Coruña. Entonces, queríamos saber se contestaran, se non, se hai que volver a facer outra moción e volver a insistir en que adecúen ese tramo. Despois tamén o tema das unitarias de Rianxo. Hai varias unitarias en Rianxo que están sin uso. Entonces,
si é certo que fai falta unha partida económica para arranxalas ou dotalas de servicios, pero bueno, esperemos que no presuposto 2025 a ver se hai algunha partida para ir adecentando así algunha, porque hai algunhas que, por exemplo, ali na Vacariza, está preto do Camiño da Orixen, pois algúns usuarios desa vía, pois, bueno, podrían usala para habituallarse, ir aos baños, ir a, bueno, podría ou outras para darlle outro uso aos veciños, xa que están en territorios veciñais, pois, bueno, que fagan uso delas, acondicionalas para usos sociais. Depois teño unha pregunta que fixe no pleno anterior, unha pregunta e un rogo con respecto ás analíticas das fontes do Concello de Rianxo. Pideuse o resultado das analíticas, cantas se fixeran, como estaban, e despois tamén se concretou o tema da fonte de Rianxiño. Como foi o resultado da analítica desa fonte, en que situación está, se sigue, vemos que ten ainda ali o cartel de non usala, entón queríamos saber como está. Eso xa se preguntou no pleno pasado, a ver se pode contestar. En principio, nada máis. Moitas gracias. Non está mal. Ten a palabra o Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Gustaríanos que nos informara como vamos a proceder, xa que temos preguntas escritas enviadas para ser respondidas en pleno. Nos gustaría que nos explicara como se vai a proceder. Só vai facer esas preguntas? Ou vai facer máis? Quero dicir, presentou unhas preguntas por escrito, vai facer máis agora? Sí, correcto. Pois, dei lectura ás que presentou máis ás outras, non? Digo, para que conste. Con respecto ás preguntas ao pleno, que porcentaxe no proceso de estabilización está actualmente o Concello de Rianxo e que prazos de finalización dispón? Preguntamos xa no pleno anterior sobre cal foi o procedimento que seguiu o Concello de Rianxo con respecto á xestión das fontes municipais e, bueno, 30 días despois non temos resposta de como se solucionou, nin proposta ninguna de reunión para poder explicalo. Creemos que é importante e que este punto remarca a necesidade urxente de iniciar o proceso de licitación do servicio de abastecemento e saneamento. Vimos con alegría a actuación do grupo de goberno en solucionar os problemas que había na Marquesa. Xa explicamos que non era a finalidade que houbera tanta premura, pero o que queremos saber é como están o resto das pistas municipais, se xa se limparon ou non, e como están o resto dos parques municipais, se xa se limparon ou non. Unha pregunta que xa fixeron os outros grupos: estáse asfaltando o núcleo de Brión. Encantados de que se faga e de que se mellore os servicios da veciñanza, pero creemos que é un punto importante que nos informedes de como se está executando, das autorizacións pertinentes para poder facelo no sentido que estades propoñendo, se lle vai afectar en días de chuvia a veciñanza na recollida de auga e na circulación da mesma polo núcleo. Si se contemplou a ampliación en algún momento por parte deste grupo do servicio da ARI ao núcleo de Brión, si tuveran en conta o proxecto do que anteriormente falaba a voceira do Bloque Nacionalista Galego. Os veciños e as veciñas nos están preguntando que pasou ou que está pasando co plan de mantemento de viais.
nos venderon e nos expuxeron durante este primeiro ano de legislatura que era un documento importante que había que expoñer, que os veciños tiñan que estar informados de todas as actuacións municipais que iba a haber nas aldeas, nos núcleos, pero resulta que levamos desde xullo sin información ao respecto e o que vemos é que hai accións que non sabemos moi ben con que criterios están facendo. Por exemplo, estás asfaltando en Brión e a xente de Tronco se pregunta por que ali non se asfaltou. Estáse asfaltando en outros puntos do Concello e a xente estáse preguntando por que non se asfaltou en Taragoña ou por que non se asfaltou e se opta por bachear. Como ben exponía antes en toda esa exposición fantástica e casi que melancólica, facendo alusión a unha situación de memoria histórica que era o día de hoxe, eso non fixo máis que expoñer e reivindicar o que solicitamos. E o facemos, e a pregunta é, expuxemos creo que hai un ano, unha moción para instalar unha escaleira no cementerio municipal. O día de hoxe e o día de mañán seguramente moitos veciños e veciñas de Rianxo verán dificultada a súa labor para poder acceder aos sitios onde están os seus seres queridos enterrados para deixarlle as súas flores, para velalos, para facer as súas actuacións. E vemos que un ano despois non se tivo en conta. Entonces, esperaremos que o 30 de outubro de 2025, é dicir, dentro dun ano, haxa escaleira, igual que hoxe temos que celebrar que por fin hai bandeira. 30 días despois, para ter unha bandeira, despois de solicitarla. Con respecto aos... Ten algunha pregunta sobre eso que comentou? Como? Ten algunha pregunta sobre isto? Xa acabo de facela. Non me escoitei. Cal é a pregunta? Sí, digo ya. Por que o Goberno de Rianxo non dota dunha escaleira ao cementerio municipal para facilitarlle o acceso á veciñanza despois de que o Partido Socialista no último ano presentara unha moción ao respecto? Moitas gracias. Con respecto aos rogos, vimos falando con diferentes clubes e asociacións ao longo destas últimas semanas e nos expresan un poquinho a algunha situación de mellora. O Club de Rugby solicita que se sigan facendo melloras nos vestuarios, que se coloque esa porta que falta e que lle permita ter esa privacidade cando se fan actos sociales no tercer tempo de rugby e que se mellore o sistema de riego do campo, porque cando se fan algunhas actuacións nel, como de labores de cortar a erva, se ven obligados a ter que desplazarse ao campo a apartar as mangueiras, co cual eu creo que sería unha opción favorable dotar ese campo dos recursos necesarios para facilitar a actividade nel. O Unión de Asados solicita que se cambien as luces, os focos que iluminan o campo. A día de hoxe hai unha torreta que non se pode encender porque fai saltar o resto da instalación. Entonces, o que solicitamos ao Partido Socialista é que se cambie os focos e que se atenda a esa demanda do clube. E tamén demandan que se inicie algún proceso que se solicite a información oportuna para cambiar o campo de erva sintética, un campo castigado que seguramente por horas de uso e por condicións ambientais creo que é un campo que é importante ter en consideración para cambialo e é unha das demandas que nos transmiten como rogo. O Club Deportivo Taragoña solicita que se asfalte a parte atrás das gradas e a zona lateral que dá acceso hasta o vestiario novo. Creemos desde o Grupo Socialista que é unha acción importante a desenvolver, xa non só porque melloraría a circulación da xente que acceda á instalación, sino porque tamén se garantía a accesibilidade. Rogamos que se nos informe do proxecto do centro de día. É dicir, o Partido Socialista pode asegurar e perseverar de que non ten información ao respecto. O que rogamos é que se hai un proxecto
Nos encantados de sentarnos e facer as valoracións oportunas. Expuxémolo antes. Sempre que se utilicen os cauces que entendemos que son os correctos, o Partido Socialista vai estar sempre ao carón para poder axudar. Así como estuvemos o día que aprobamos as dedicacións parciais do seu goberno. Pregunta das asociacións de comerciantes. Solicitan facer unha revisión das ordenanzas fiscais e facer unha modificación de algún dos puntos, co cual entendemos que sería favorable iniciar un seguimento desas ordenanzas cas asociacións. Que implicación e desenvolvemento municipal vai haber para o Nadal 2024-2025? Non falamos de movimento asociativo, sino falamos de implicación e desenvolvemento municipal. Con respecto ás preguntas escritas, estimado señor alcalde, despois da recente publicación donde o Partido Socialista de Rianxo expresa a súa postura como oposición para que vostede lle indique que é ser útil ou non é ser útil, nos surxen as seguintes preguntas. En que situación de execución e participación está o acordo suscrito co Partido Socialista de Rianxo o 2 de abril de 2024? Despois do debate que houve no verán sobre a xestión das instalacións deportivas que lle afectan aos clubes de fútbol, nos en redes sociais vimos un comunicado na páxina persoal do alcalde, un comunicado, supoño que oficial, en base a unha serie de directrices que tiñan que acatar os clubs. Non vimos ninguna resolución ao respecto. Na pregunta marcamos outra vez as medidas do seu programa que iba a cumplir, con xestión transparente, publicación e información do Concello. A pregunta é: vai o Concello de Rianxo a emitir algún oficio ao respecto aos clubes e publicalo en redes sociais para que as familias e socios dos clubes entendan cal é a situación final para a garantía e tranquilidade de todos e todas? A postura do Partido Socialista con respecto ao Plan Integral de Emprego, eu creo que é clara e o manifestamos xa creo que bastantes veces. Que valoración fai o alcalde de Rianxo sobre o impacto do PIE no noso Concello, aportando datos exactos de porcentaxe de participación, porcentaxe de empregabilidade que lle afecta ao noso Concello, datos sobre tipos de contrato e duración dos mesmos. Isto ven a colación dunha publicación que fai vostede informándolle á veciñanza que Rianxo, que nese proxecto hai 58 persoas que participaron no programa integral de emprego que se desenvolve en Boiro de forma íntegra. Entón, queremos saber eses datos que lle comunicamos. E a última pregunta: gustaríanos coñecer cales foron os motivos polo que o Clube de Montaña do Barbanza 22 Pés, que organizaba e colaboraba nas últimas edicións no evento Andaina do Barbanza Concello de Rianxo, non participara e se desvinculou da súa organización, cando tanto na cartelería como na páxina web da Federación se indicaba a súa participación. Ademais, agradeceríamos información sobre custe total da actividade resultante deste cambio de xestión, custe total do 2023 incluindo as horas de persoal frente ao custe total de 2024 incluindo as horas de persoal, así como a comparativa de participación nunha edición e noutra. Moitas gracias. Moitas grazas. Empezando por esta última cuestión, os motivos, non estou aquí para falar en nome de ninguén, os motivos polos que determinada entidade decide ou non decide participar en un evento, terá vostede que consultar a dita entidade, non vou poñer eu vos a mesma. O que ten que ver coa información sobre o custo total, requirirei ao departamento correspondente que prepare esa información e lle facilite tamén por escrito sin problema ningún todo o que ten que ver co solicitado. Perdón, preguntei antes como iba a funcionar as preguntas escritas exactamente para que me indicara si imos a ter turno de réplica. Non vai haber turno de réplica, vou acabar como é costumbre.
Entonces, cando antes se expuxo toda esa exposición sobre o ROM, vostede enviounos un documento aos grupos municipais que me contradigan eles, se é mentira. Mire, vamos a ver. Xa expliquei O teniente alcalde autorizounos o día 26 de setembro a facelo. O teniente alcalde, o día ao que vostede se refire, era o presidente da corporación e exerceu o que considerou oportuno. Neste momento son o presidente e exerzo o que considero oportuno. Non poden soplar, poden rir, fajan o que consideren. Pareceme moi oportuno tildarme de sinvergüenza ou de cousas como se tildan a menudo ditadora en pouco. Bueno, pareceme perfecto, non? Refírome unha e outra vez. Vostedes poden seguir aquí, e ademais é unha cousa paradóxica, é dicir, bueno, eu entendo que os outros grupos poden solicitar que certos procedimentos se corrixan ou que non se corrixan, entendo perfectamente. Cando hai un único grupo de 4 que estamos aquí que de maneira reiterada bate sempre ca mesma pedra, o mellor problema non é do resto da corporación. O mellor problema non é do resto da corporación. Eso en primeiro lugar. Nese documento ao que vostede se refire, ademais, o que se propoñía desde esta alcaldía era o seguinte, era que cada grupo presentara un máximo de 3 mocións por pleno. Saúde. Que cada grupo presentara un máximo de 3 mocións por pleno. Que esas mocións se presentaran, en todo caso, hasta o luns previo ao pleno. Eso non se fai con máis ánimo que darlles unha semana máis aos grupos para poder desenvolver o seu traballo e redactar as mocións que consideraran. E, ademais, incluíese proposta da alcaldía, non foi acordo ningún, que os grupos fixeran un máximo de 5 preguntas por pleno, que esas preguntas se expuxeran, que eu as contestara e que houbera turno de réplica. Ese foi o acordo que eu propuxen, neses termos. Minto. Minto. Entendo que non minto. Non minto. Non minto e así está o documento. Está o documento. 3 mocións por pleno que se poderan presentar o luns previo, 5 preguntas por escrito con turno de réplica. Mire, vostede non presentou 3 mocións ao pleno, presentou 6, o doble. E non houve problema ningún. Referido ao acordo que eu propuxen, eu propoñía 3, non se chegou a ningún acordo, vostede hoxe defendeu 6, sin ningún problema. Esas mocións, cando eu dicía, insisto, que se poderan presentar incluso o lunes previo, eran co ánimo de que non foran as comisións informativas preceptivas, porque non facía falta, que se trouxeran directamente aquí, así vostedes terían unha semana máis para poder redactar as mocións que consideraran oportunas hasta o domingo previo ao pleno. Bueno, faise eso e, a súa vez, unhas mocións pídese que vayan á comisión, máis das que estaban previstas, e a maiores, entre outra. É dicir, desta presidencia non se puxo ningún tipo de impedimento para que se desenvolvera o traballo de acordo ao que vostedes solicitaron, independentemente dese documento ao que vostedes fai referencia. Por tanto, non veña agora a dicirme que vai vir aquí con 3 ou 4 preguntas por escrito, que esas si teñen turno de réplica, para maiores vou facer outras 10 ou 12 no momento do pleno. Quero dicir, si queren chegar a un consenso sobre o funcionamento, chegamos. Se non queren chegar a un consenso, queren que se redacte un regulamento, facémolo. Si queren manter esta situación, porque lles interesa mantela, alá cada un. As posibilidades, eu xa se expuxen antes e funas dando. Fixen unha proposta de RON, fixen unha proposta de consenso, fixen o traballo que eu tiña que facer. E entonces, iso que hai. Sigo coa contestación das preguntas. Facíase referencia a si este Consello vai emitir algún oficio aos clubs en relación a esa situación que vostedes puxo. Ese oficio foi remitido no momento no que se deron os feitos, se remiteuse aos clubs a efectos de que fixeran con esa información o que estimaran oportuno. Pregunta tamén en que situación de execución e participación está o acordo suscrito co Partido Socialista o 2 de abril de 2024. Realmente sorprendente esta pregunta, no cual o terceiro punto é a aprobación do orçamento, incumprido. Por tanto, xa está contestada a pregunta, eu creo. Que valoración fai do PIE do noso Consello? En términos xerais, fago unha valoración favorable, xa lle expuxen, eses datos que vostede quere, pode requerir sin ningún tipo de problema, facilitar, se entende que agora non lle pode decir aquí, cal foi o número de persoas de Rianxo que tuveron inserción, que non, que etcétera, etcétera, facilitamos esa información sin ningún problema. Que implicación vai haber no Nadal?
bueno, que lle vou dicir, toda a que poidamos, estáse traballando de fai meses en incrementar ou mellorar no posible o que ten que ver con iluminación, o que ten que ver con animación de rúa, en ofrecer unha programación, bueno, o máis aberta a todos os veciños, pero en particular aos máis pequenos e pequenas, para disfrutar deses días festivos, e ademais estou convencido, que como tamén dicía, de que haberá moitas outras asociacións, entidades, que durante eses días promovan distintas actividades que serán de moito interese, non? Bueno, falaba das escaleiras do cemiterio, tomo nota do asunto, trataremos entón de dotar de escaleiras este cementerio. O plan de mantementos de viais estáse executando, falabas de unha das actuacións que se está levando a cabo, daí derivar a pregunta de por que se asfalta nun sitio e non noutro. Efectivamente, está asfaltando neste momento, ou vense de rematar unha actuación no núcleo de Brión, poderíamos decir, e por que non no núcleo este, ou no núcleo aquel, ou no de máis arriba, non? Eso podémolo case espallar unha chea de núcleos que están en situación mala, que ten que ver cos seus accesos. En todo caso, se eso se establece así, é porque previamente o traballo que fai este goberno, en particular a Consellería de Obras, é facer o que se fixo, unha revisión do estado xeral dos accesos, e a partir de aí, en función dos fondos disponibles, ir establecendo un calendario de actuacións, e por eso se fai primeiro un sitio e despois noutro. Non se pode facer en todos a vez, non? Esa actuación que se está levando a cabo, que se ia en varias ocasións, é unha actuación que, polas súas condicionantes de mantemento dunha pavimentación existente, non require de tramitación algunha respecto a informes sectoriais oportunos dese ámbito. Outra cosa que podamos compartir ou non a solución dada, non? Neste caso entendíamos que se requiría unha actuación urxente polo mal estado do fermo, por eso optou por esta solución, que ademais resulta probablemente, porque está comprobado, máis económica que outras, non? Unha actuación orientada, ademais, a tamén favorecer a canalización de aguas. Estánse repoñendo reixes que estaban en mal estado, e queda por completar nun punto especialmente sensible do núcleo unha actuación maior para canalizar unhas augas que a día de hoxe circulan por un camiño que está prácticamente desfeito. Ademais, dañan un par de vivendas que quedan en frente a ese camiño por onde baixan trombas de agua, pero é unha actuación que se está proxectando para levar a cabo, pero, bueno, é unha actuación bastante maior en canto ao seu desenvolvemento, non? Saían tamén tema das fontes municipais. Aquí entendo que saían a respecto dun episodio de contaminación que se detectou nunha das fontes. Daquela foi a Consellería de Sanidade quen fixo unhas analíticas e nos remiteu os resultados. Base a eses resultados, dictouse un bando sobre cal era a situación que se expuxo na fonte. A partir de aí fixéronse unhas outras analíticas que fixo o Consello. Esas analíticas deron un resultado contrario ao que deran nun primeiro momento, é dicir, que non había ese perigo inicialmente detectado, pero con todo estamos movéndonos no ámbito das fontes de auga non tratada. É dicir, a día de hoxe, as fontes do Consello que están nesta situación non están señalizadas. É dicir, é a obligación dos consellos señalizar en cada unha das fontes que non están tratadas, indicar que non teñen garantía sanitaria, non? Que é como se ten que definir. Eso que quere dicir? Que esas fontes, ao non estar tratadas, pode aparecer dun momento para outro, como foi o caso, un episodio de contaminación. Un episodio de contaminación, por certo, que se investigou sin chegar a conclusión ninguna sobre a súa procedencia, non? Entón, a día de hoxe, en base ás últimas analíticas, ese episodio de contaminación xa non existe, o que non quere dicir que non existe mañá, porque analíticas de todas as fontes non se fan todos os días, e outra solución que sería tratar esas fontes con cloro ou con calquer outro tipo de solución, pois tampouco non parece moi razonable. Incluso eu creo que sería moi mal acollido por parte dos usuarios de moitas desas fontes, cando o que buscan é outro tipo de auga, non? Entón, movémonos nese ámbito no que efectivamente a labor dos consellos é señalizar que esa auga non ten garantías sanitarias e deixar a criterio dos cidadáns o seu uso ou non.
Nós, en todo caso, detectado este episodio, evidentemente, pois daremos continuidade a esas analíticas para cando menos avisar dun posible perigo. Neste momento, ademais, o resultado destas analíticas que fixemos nós tamén se informou con un outro bando, é dicir, hai un bando no mesmo sitio, pero non é o mesmo. Primeiro informouse unha cousa, agora informouse da outra. De todas formas, a responsabilidade das analíticas é do Concello. O sea, a parte desas puntuais por casos extraordinarios de que se detectou este foco, estánse facendo ou hai pautadas unha serie de analíticas no resto de fontes para ir mostreando cada certo. O asunto con isto foi consultado además con Sanidade en función das guías que teñen publicadas. É dicir, nós o que temos que facer xa se fixo en un determinado momento, pero por falta de mantemento, porque caen ou por incluso houve xente que os arrinca, nós o que temos que facer con este tipo de fontes é señalizar que non están tratadas, non? Eso, en todo caso. Pero eso non quita de que haxa que facer unha serie de analíticas, Claro. A lei diche que tes que a lei diche que tes que señalizalas, pero aparte de eso, ti tes que levar un control das analíticas. Non é así. Non é así, é importante aclaralo nese sentido, é dicir, o que as fontes non tratadas non son fontes de auga potable, é dicir, non se incorporan dentro da auga de abastecemento, do que se entende como rede de abastecemento, por tanto, non hai, nese sentido, non hai unha obligación de entidades locais de un análise continuo das mesmas. Outra cousa é que sexa conveniente facelo, aí coincidimos, é dicir, é conveniente facelo, e ademais, naqueles casos nos que, xa se detectou un episodio e demais. Entonces, nese caso, que se vai a dar continuidade a eso, e de maneira xenérica o que temos que facer é proceder a señalizar esas dificultades, esas situacións en outras fontes, non? E aí estamos, non? Seia tamén a... Perdona, queríamos facer unha pregunta á secretaria. Sí. Ten que ver con algo de orde? Sí, claro, é que o que nos pode indicar se o funcionamento do pleno é igual para todos. Se se marcan unhas directivas do funcionamento, entendemos que se nós non temos réplica, o resto dos grupos tampouco, senón creo que se estaría vulnerando o noso dereito. Entón, quería que me respondera a esa pregunta. Moitas gracias. O desenvolvemento do pleno corresponde ao alcalde, ele quen dirixe sempre o pleno, as intervencións de todo. Gracias. Sai o tema da estabilización, neste momento o seu grado de desenvolvemento é moi elevado, están xa nesta altura constituídos todos os tribunais de todos os procesos, e ademais moitos contratos xa están formalizados, outros están na tramitación final dos mismos, co decreto definitivo e demais, e hai outros procesos, insisto, que os tribunais xa están, todos os tribunais xa están constituídos, e entón nas próximas semanas remataremos o proceso, favorablemente, ademais, sin ningún tipo de incidencia que haxe que destacar dentro do meu punto de vista, non? Seia tamén, o camiño de Fincheira, xa se visitou incluso a zona cos responsables actuais da demarcación de costas, indicouse as necesidades que ali había, personalmente sobre o terreo, tomaron nota das mismas, fíxose unha pequena actuación de rareo da vegetación, eliminando situacións que, dentro do punto de vista de costas, eran perigosas. Reclamouse, efectivamente, que esa actuación continuara, porque o paseo estaba en mal estado, e hai puntos nos que os derrumbos poden ir a máis, pero, de momento, a cousa quedou en unha transmisión pola nosa parte e ningún tipo de actuación comunicada hasta a data, non? En relación á Casa do Mar, a día de hoxe a situación é a que ven sendo, é dicir, hai unha sesión feita, unha sesión que aspiramos a renovar, co ánimo de, a partir de aí, poder acollernos, quizás, a algún tipo de axuda, de subvención que nos permita levar a cabo unha rehabilitación dese edificio, non? O titular do edificio non entendo eu que non ten moito interese en rehabilitalo para usos seus e menos rehabilitalo para usos nosos. Entón, o conveniente será solicitar unha renovación desa sesión e, en base á mesma, levar a cabo como boamente podamos as distintas actuacións. Temos conocemento do asunto que se falaba na
na Vacarisa, un desperfectos nun camiño que resolveremos, e ademais hai outros desperfectos en outros camiños ali, dentro da ruta da ruta sinalizada como ruta xacobea, motivados polas augas, especialmente polas augas xeradas polos últimos temporais, non? Entón, trataremos de ir resolvendo eses desperfectos neses camiños, do que sí que non teño conhecemento do que me comentaba respecto das expropiacións. Non teño conhecemento deso, nin tampouco teño conhecemento de ningún proceso que poida motivar esas cartas. A día de hoxe sí que se está levando a cabo a fase final dun proceso de expropiación, pero que ten que ver co desenvolvemento das beirarrúas na zona da Barraca, que é un proxecto que se ven de atrás. Para licitar está na súa fase final con estas expropiacións. Non teño conhecemento de máis nada, sinceramente, non? Comentaba o tema da bandeira, foi solucionado hoxe mesmo ou antonte, quero recordar. Neste caso, creo que comentaba, a bandeira aquela non está a media asta, ou as media asta son solo as dos edificios públicos, o que nos insta o decreto a facer, non? Está pendente a solución para os colectores soterrados da Ribeira. Miro a cuestión de Rianxín, a posibilidade de aumentar o número de colectores. Os colectores da Ribeira, nesas xuntanzas de traballo con Portos, foi unha das cousas que se afrontou, a necesidade de resolver esa situación aí, un traballo que Portos tamén, valorou fundamental levar a cabo, ofreceuse ademais a colaborar na medida do posible. Entón, estamos en conversas para ver como podemos colaborar as dúas administracións e levar a cabo un proxecto interesante para resolver, cando menos, xa sin outros proxectos ou maiores, que tamén poderá ser o caso, como os que falábamos antes, para resolver esa cuestión en particular, non? Seguimos pendentes do que ten que ver co alcantarillado de tronco. Non temos resposta aínda no seu día remitiron un requerimento de modificación do proxecto, porque entendían que, de acordo co que establece o artigo 44 da Lei de Costas, que o que estaba previsto nas últimas casas non era posible. Remitiron un requerimento mandándonos quitar eso, fíxose. Acto seguido recibimos un requerimento para que justificáramos que solución lle íbamos buscar a esas casas unha vez eliminada esa alternativa que nós tiñamos. Entón, estamos aí un pouco nese tiquitaca, veremos como damos resolto. De momento estamos á espera de que o último que nos presentamos sexa estimado, non? Tiñamos conhecemento da situación, non sei tanto o que falaba das pedras negras da Ribeira, non sei tanto se trata de que se resbalen esas pedras, senón máis ben creo que hai un par delas que están levantadas. Houve uns trospesos recentemente, entón, xa tiñamos conhecemento tanto aí como aquí en outros puntos, están en fase de corrección nestes días tamén, non? Tiñamos a cuestión da marquesina de té tamén comentada, tamén está encargado o metacrilato que leva no lateral. Recentemente xa é custoso polo que tardan en servir este tipo de material. Aquí a marquesina que tiñamos aquí na parada de autobuses, tardamos tamén moitísimo tempo en conseguir o lateral. Agora había un problema con a marquesina en Corques, que tamén sufreu uns desperfectos alá no verán, e tamén tardaron moito en servirnos ese metacrilato. Abaixo tamén, no burato, tamén creo que había o mesmo problema. Este tamén está solicitado, así que non lo sirvan, ímolo colocar, non? E, efectivamente, trasladamos ao director xeral de infraestructuras unha serie de demandas en toda a estrada de titularidade da Xunta que atravesa o municipio, non? Unha delas foi a situación de Campo de Pasos, outra, por mencionar dúas das máis relevantes que eu creo que hai neste momento, outra é a dotación de beirarrúas entre a Casilla e a zona da Lomba da Laxe, de Taragoña, ese tramo que é un tramo de aproximadamente 600 metros, que no seu día non se dotaron de beirarrúas. Entón, por eso preguntamos, eso requerimos, e a su vez tamén a situación en Campo de Pasos, que entendemos tamén o director da AXE, que é unha situación a
a correxir, problemática polos cruces que ali hai, problemática polos coches que ali aparcan, polo dinamismo que ten aquela zona, é unha situación problemática e incluso perigosa. O certo é que neste momento o que nos transmitiron que non hai ninguna actuación inmediata prevista, nin neste caso, nin no que comentaba, que tomaban nota, que estaban neste momento desenvolvendo ou están prevendo desenvolver, non recordo exactamente, unha das partes que daquel proxecto do que antes se falaba había, a travesía de Palmeira, no seu momento desenvolveuse como unha parte máis do proxecto que incluía Campo de Pasos, e creo recordar que outra travesía semellante tamén da zona, pero non me lembro cal. Neste momento, non sei se está xa en fase de execución ou en fase de licitación a travesía de Palmeira ou está nos orzamentos previsto, unha cousa así. Interpreta infraestructuras, ese proxecto en Palmeira, como un modelo piloto a valorar se replicar ou non noutros sitios, quizás un sitio sexa o de Campo de Pasos, pero, cos todos os tempos que eso pode significar, non? En todo caso, creo que pola nosa parte fixamos o que nos correspondía, que ir ali, poñer en situación da Consellería, do director, esta situación, solicitar a súa solución e veremos a ver a resposta que nos van dando, non? E con isto, con todo, damos... non sei se quere intervir alguén. Se xa... pero o turno de intervención do público ao remate. Faja preguntas. Vostede non estuvo na anterior sesión e nos daquela xa pedimos unha comisión para o centro de día. Fan vostedes comisións para todo, pero para o centro de día non. E lembrolle que hoxe, que é o Día da Memoria Histórica, esta xente forma parte desa memoria histórica. Nós precisamos unha comisión urxente, ademais, onde nós esteamos aí, aunque só sexa para escoitar de varias reunións que foron non concluídas porque quedábamos e non aparecían con o señor Julio. Por fin tuvemos unha outro día con Ana e máis con Xulio, onde nos presentou un plano de situación do Pazo de Rianxiño, onde se acotaba unha parte para facer unha intervención parcial por parte do arquitecto Bastos. Nos falámoslo precisamente con Óscar, por exemplo, íbamos a falar co resto de vos, e non sabía nada, co cual pensamos que ten que ser unha intervención conxunta, non unilateral. O 30 de agosto mandamos a vostede, o señor alcalde presidente, Julián Bustelo, por rexistro, precisamente, iba moi argumentada para que tovese unha reunión con nós, todavía non a tuvo. Supoño que será que anda vostede moi ocupado. Gustaríanos, ademais, que tuvera a participación ciudadana en mente. Sobre todo a atención ás persoas vulnerables, porque nada máis vostede salir electo, nos puxemos unha queixa de maltrato a unha octoxenaria por parte do seu fillo. E, ao final, Servicios Sociais non fixo ben o seu traballo, co cual non solamente os RTPs, sino tamén a eficacia dos seus traballadores, do cual vostede é responsable. Vai todo co meu cariño, non lle digo de unha maneira despectiva. A remodelación dos pasos das persoas con dificultade de mobilidade, por favor que se teñan en conta porque nin teñen os peraltes adecuados. Con relación a ese magnífico proxecto da Escola dos Mestres, que incumple, aunque lle deron un premio por parte da Xunta, non sei por qué, porque ademais tiñan o xa sei que vostedes queren ir para casa, nós tamén. Non é ir para casa, resiñarse aos rojos ou as preguntas. Pois eso, que o teñan en conta, o da mobilidade reducida, que por fin nos dea vostede un día no que nos xuntemos con vostedes, porque sabemos que os criterios son diferentes, logo, do que acabamos de oír. Usted terá un criterio, mellor un momento determinado, o seu tenente alcalde terá outro. Nós queremos saber exactamente como queda a cousa, porque, ademais, se a prensa nos vai a informar, non estamos de acordo con eso. E despois, con relación, xa e a cabo, sabe,
somos pois escravos das nosas palabras, e cando se fai mención a que se municipalizan os servicios, evidentemente, pois da merda nos vamos a municipalizar. A hora de decir que é un servicio deficitario. Polo tanto, tamén se ten que municipalizar a atención aos maiores e ten que ser asequible, que o poidamos pagar, que sexa un centro de día que poidamos pagar. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas grazas, recollemos os rojos e con isto damos por concluída entón a sesión.